que tiveron a xentileza de nos acompañar e a todos os nosos veciños. Alcalde de Porto do Son, gracias por vir tamén, e ademais autoridades. Veciños e veciñas de Carreira, mil grazas por acompañar nestes actos a celebración. Para a Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, hoxe é un día moi especial e emotivo. Hoxe, a nosa institución cumpre 100 anos da súa fundación. 100 anos. 100 anos dende aquel 19 de outubro de 1924, onde uns homes e mulleres decidiron xuntarse e asociarse para buscar un beneficio en común, loitar cun obxectivo comunitario o crecemento económico e social dos nosos povos de Carreira e Aguiño. Non foi unha bagaxe, nin fácil nin sinxela. Durante estes 100 anos de historia atopáronse moitas pedras no camiño que se sortearon, moitas dificultades que se esquivaron e moitos atrancos que se arranxaron. Pero tamén podemos decir que todas esas pedras, dificultades e atrancos nos aportaron algo favorable, beneficioso e de proveito. Todo elo tamén nos convirteu en persoas máis fortes, templadas e loitadoras. Quero agradecer a todos os participantes e relatores deste primeiro seminario ao estar con nós e traspasar o seu coñecemento nun sector fundamental para a economía dos nosos povos. Gracias. A continuación, e para inaugurar oficialmente este seminario, dirixirase a todos nós o alcalde do Concello de Ribeira, Luís Pérez Barral. Queridos veciños e veciñas, membros da Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, autoridades presentes, compañeiros de corporación municipal, alcalde, amigos e amigas. Poucas veces podemos estar nun acto como que hoxe celebramos aquí, unha celebración especial na que conmemoramos o centenario da Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, constituída en 1924, un século no que esta institución foi e segue sendo un piar fundamental para a parroquia de Carreira, de Aguiño tamén, pero tamén para o conxunto de todo o Concello de Ribeira. Se tiveramos que falarlle a alguén que non coñece o noso país, e nomeadamente o noso litoral, das confrarías de pescadores, seguramente a moitas persoas lles dirían, non, que son organizacións profesionais responsables da xestión dos recursos pesqueiros e marisqueiros, pero eu creo que históricamente as confrarías foron moitísimo máis que iso. As confrarías foron entidades que vertebraron o territorio, desenvolveron un labor social fundamental para a poboación e xeraron un modo de vida grazas ao cal hoxe somos o que somos e, por suposto, seguiremos sendo o que somos. Tampouco podemos esquecer que foron as confrarías as guardiás e protectoras do medio natural e, por tanto, un medio que lle dá de comer a milleiros de persoas en todo o noso país. Gustaríame agradecer públicamente o traballo incansable que fai a Confraría de Carreira e Aguiño que hoxe nos trae aquí e a todos os seus membros, empezando polo seu patrón maior. Grazas a todos e todas vós, homes e mulleres de mans curtidas polo salitre, de facianas marcadas polo vento e de corazóns que latexan ao ritmo das mareas, hoxe gozamos dun mar vivo e próspero, un mar que deu de comer a tantas e tantas xeracións e que, se o coidamos, seguirá sendo o noso maior aliado. O centenario da parroquia de Carreira e Aguiño é un exemplo claro dese labor. Esta entidade non só foi testemunha do crecemento desta parroquia, senón que foi o verdadeiro temón do crecemento da parroquia de Aguiño, ao facilitar que os veciños pasaran de traballar a terra a dominar as artes do mar. Pero, sobre todo, foi un baluarte na preservación das nosas tradicións pesqueiras, defendendo sempre as artes de pesca tradicionais, sostibles e respetuosas co medio natural. Un compromiso co futuro que demostra que non fai falta arrasar cos nosos recursos para vivir deles. Ao contrario, a pesca responsable está aí a chave para garantir que o noso mar siga sendo fonte de riqueza para as vindeiras xeracións.
E Galiza, como todos sabemos, é unha potencia pesqueira. Temos máis de 1.500 km de costa e as nosas rías e os nosos mares situáronos a nivel mundial como verdadeiros expertos na extracción dos produtos da mellor calidade. Pero ese liderado non é froito do azar, senón que é resultado do esforzo, da sabedoría e do respeto das xeracións que viviron e viven do mar, dos mariñeiros e dos pescadores. Entre eles, tamén xogaron un papel decisivo as confrarías. Eu estou convencido de que se seguimos ese ronsel que nos deixaron, pouco importa as ondas que poidan vir, porque o mar seguirá sendo unha fonte de riqueza e tamén de orgullo. Creo sinceramente que debemos seguir potenciando este sector con iniciativas que valoren o propio mar, pero tamén a innovación e a tradición. A innovación porque nos debe permitir coidar o propio medio natural, tamén sacar adiante os riscos que enfronta o propio sector como o cambio climático ou a mellora da produción, pero tamén valorar positivamente aquelas artes de pesca tradicionais e as nosas tradicións, porque non son cousa do pasado, son garantía de que o noso peixe e o noso marisco é tan valorado, porque é sinónimo de calidade e de sustentabilidade, unha vantaxe que non podemos nin debemos perder. E hoxe, como alcalde, estou plenamente orgulloso de poder estar hoxe aquí. Como ben dicía ao principio, non é un evento que se poida repetir a miúdo, poucas veces acontece, e por iso agradecerlle especialmente á Confraría de Carreira e Aguiño que nos tivese convidado para inaugurar esta xornada. E tamén agradecerlle especialmente ao seu patrón e a todos os patróns maiores que estiveron no cargo durante este século porque contribuíron ao benestar e ao desenvolvemento desta parroquia. O voso esforzo, a vosa dedicación e a vosa visión de futuro, hoxe Aguiño é referente dentro do noso municipio, un lugar que soubo crecer e prosperar sen perder de vista a súa esencia mariñeira. E hoxe, nesta xornada, tamén lle rendemos homenaxe a todas esas mulleres e homes que ao longo destes 100 anos traballaron e traballades para que a confraría sexa un referente, para coidar do noso mar e para mellorar a vida da veciñanza. A todos eles e a todos vós o meu máis sincero agradecemento e recoñecemento. E por último, que ninguén o esqueza, esta parroquia e esta confraría naceron do mar, creceron co mar e con el seguirán navegando cara a un horizonte de prosperidade. Viva a Confraría de Carreira e Aguiño! A continuación estará con nós para compartir unha lección maxistral o profesor e doutor don Daniel Bravo Cores. Compartirá con nós os pósitos e as cofrarías de pescadores como sistema de desenvolvemento das localidades costeiras, a Cofraría de Aguiño como modelo, e tamén acompañará o Ciprián Rivas Fernández. Penso que non fai falta o aparello. Escoitame ben? Sí. Moi ben. Bo día. Comezamos xa o primeiro seminario. Un seminario co que trata fundamentalmente é de poñer branco sobre negro cales son as características que reúnen non só o que foi a cofradía dentro dos seus inicios, senón o que representa Aguiño na historia municipal, na historia local, na historia de Ribeira. Pensando a quen podía ser a figura que iba a alumearnos neste senso, viñeron nomes a nosa cabeza, a cabeza dos representantes do cabildo da cofradía, o seu patrón maior, diferentes e variables. Pero realmente quen máis sabe sobre a historia de Ribeira, que a leva estudando durante toda a súa vida profesional, dende aquel libro de 1200 ou 1935, que eran os 800 anos da Constitución de Ribeira, era o profesor doutor
Daniel Bravo. Daniel Bravo, sentado aquí a diestra, é natural de Carreira, naceu un ano 1955 e exerceu como catedrático de Historia de Ensino Medio en lugares como o Instituto de Acordo Criminal e últimamente na súa trayectoria profesional en Santiago de Compostela no Instituto Rosalía de Castro, que, como vostedes saben, un dos institutos de referencia non somente na comunidade autónoma galega, sino en toda España, e atrevo a decir que tamén fora de España. A súa tese de licenciatura versaba sobre el Barbanza meridional en el antiguo régimen, un estudio de historia rural. Xa daquela empezaba. Esta primeira aproximación científica xa daba a entender tales serían os derroteiros polos que o investigador se ia mover. Se cadra a instancias do seu director de tese, don Antonio Eira Roel, catedrático de Historia Moderna na Universidade de Santiago e cronista xeral de Galicia, e para todos aqueles que o tratamos e o coñecemos de perto, víamos a figura de... Non tardaría Bravo en avanzar o papel dos cataláns na industrialización da Ría de Arousa, con artigos divulgativos nos xornais galegos, tomando como referencia La Voz de Galicia, e, por certo, que temos aquí a Ramón Ares, o delegado da Voz, onde fai xa algúns anos, que sempre atendeu de maneira moi directa non só Daniel as túas intervencións, senón as de algúns outros compañeros que andamos por aquí. Na publicación Estudios Sociais da Barbanza edita La vida cotidiana en los pueblos del Barbanza en los siglos XVI, XVII y XVIII. Obra, como todas as súas, documentada ao detalle, que procura, como fin último, dar a coñecer, divulgar a península galaica na que nos acobilla, ¿no?, a Barbanza, e que realmente foi moi pouco tratada, a pesar dos homes de letras e ciencias que de aquí saíron cara a Compostela ou a outros lugares do Estado e inclusive do mundo. É algo que non deberíamos esquecer. Temos figuras intelectuais de primeiro peso a nivel do mundo, prácticamente afincados desde a Patagonia Argentina hasta en universidades de referencia en Estados Unidos e Nueva York. Autor de La historia de Ribeira 1200-1975, xa indicada, unha singladura de 800 anos, Ribeira, alcaldes para un siglo, 1860-1975, As ollas do barroco de Boiro, no 2006. Na actualidade, Daniel, como se poden imaginar con este currículum, non ia quedarse quieto, non ia quedarse parado para ver como lle entraban as telarañas. Na actualidade, anda enfrascado nun traballo de investigación sobre o pósito de pescadores de Carreira a Guiño, solicitado de maneira moi directa polo patrón maior actual. E isto, ademais, é importante porque algo que non quixera Daniel deixar no esquecemento é indicar que seu pai estuvo traballando en Aguiño no pósito durante bastantes anos e el estuvo aquí onde nos encontramos hoxe xogando con seus irmáns na praia que tiñamos tan perto. Así, a Daniel correspóndelle abrir un seminario Cofradías de Pescadores como modelo para un ordenamento da pesca na Galicia do século XXI, na súa primeira edición, coa lección magistral, os pósitos e as cofradías de pescadores como sistemas de desenvolvemento das localidades costeiras. A Confraría de Aguiño como modelo. Profesor, por favor, ejecute. Bueno, en primeiro lugar, agradecerles a todos ustedes, desde as maiores autoridades hasta os cidadáns de pé, entre os que me incluyo tamén,
pola presencia e polo interés sobre esta charla. Abrumado un pouco por todo o que dixo de min Ciprián, que responde máis á amistade que realmente a meus propios méritos, ou ese é o que penso. Vou a charlar hoxe para todos vos cun pequeno resumen do que vai a ser un libro próximo, se Dios quer, do que xa saben algo tanto José Antonio como Ciprián sobre o Opósito de Aguiño, que está prácticamente xa finalizado. É un atrevemento pola miña parte intentar en 30 minutos resumir unha historia tan intensa como a do Opósito de Aguiño, porque realmente en España hai moitos pósitos, pero como o de Aguiño eu me atrevería a decir que non hai ningún, porque tuvo unha vida tan intensa debido a unhas circunstancias especiais que tiña este pobo no ano 1900, que a día de hoxe non se pode comprender a historia do Opósito e a historia de Aguiño por separado. Van íntimamente unidas, tan imbricadamente unidas que é imposible establecer unha fronteira entre eles. Realmente o Opósito nace un pouco en función da situación dos traballadores do mar, dos pescadores, aquí en Aguiño e atreveríame a decir en todo o litoral español. A altura de 1900 a situación da xente do mar non era moi distinta que a que tiña 250 anos antes. Para nós, cidadáns do século XXI, é difícil imaginarnos unha vida tan dura como a que levaban aquela xente, que non tiña ingresos seguros nunca, que tiña os medios de vida seus a da súa familia sempre no fío da navalla, que non tiña ningún tipo de seguridade, nin nas enfermedades, nin os accidentes no mar, que un accidente no mar fora unha morte ou fora simplemente pois unha mutilación significaba a ruína absoluta para ele e a miseria de por vida da súa familia. Un lugar que en 1900 apenas estaba poblado por 200 personas, nada máis. Que en 1930 rebasa os 1000 habitantes por moi pouco, e entre esos 30 anos pasa de 0 a 100, en boa parte gracias ao Opósito de Pescadores. Estaban falando desa situación. En Aguiño non había luz eléctrica, por suposto. Non había... as primeiras edificacións como en Aguiño foron os almacéns de Salgadura, antes que ninguna outra vivenda. Non había luz eléctrica, por tanto traballábase de sol a sol, non había atención médica, non había médico aquí, non había escolas, por lo tanto o analfabetismo estaba absolutamente xeralizado por falta de medios para escolarizar. Era unha situación realmente dramática. E a iso ven un pouco a dar resposta o Opósito de Carreira e Aguiño que se crea en ese ano de 1924. Ben, hai uns precedentes sobre a protección, sobre o asociacionismo, o cooperativismo, aquí no Arbanza. Eu encontrei pois unhas cuantas, investigando fai moitos anos xa, unhas cuantas escrituras de contratos da xente do mar de Ribeira, de Palmeira, de Porto do Son, de Corrubedo, con médicos, en algún caso tamén con farmacéuticos, cos que facían un contrato, normalmente anual, a veces bianual, para ser atendidos nos servicios médicos e farmacéuticos nos casos en que os mariñeiros caeran enfermos. Pero isto afectou, pola escasez que hai de escrituras notariais deste tipo, isto implica que solamente un porcentaxe moi pequeno estaban suxetos a este tipo de protección, non? Entón, a situación era realmente dramática. Son unhas escrituras que a máis antiga delas é de 1792 e as máis modernas, porque eu de aí en adiante xa non sigo investigando, sobre 1850, que me serviron para facer, por certo, un artigo cando se xubilou meu pai como traballador primeiro do Opósito, despois do ISM, alá polo ano 85, 86. Un artigo que publiquei precisamente na Voz de Galicia daquela época. Ben, non sei se vedes ben vos.
O pósito de Aguiño decía antes que ten unha singularidade que diferencia de todos os demais pósitos. En realidade, o pósito de Aguiño, como todos os de Ribeira, foi impulsado por un personaxe que era axudante de Marina naquela época en Ribeira, que se chamaba Ángel Alvariño Saavedra. Este era un home da corda de Alfredo Saralegui, que foi o impulsor dos pósitos en toda España. Este home empezou a facer unha labor de zapa entre unha xente, primeiro, na que reinaba absolutamente o analfabetismo, segundo, a desconfianza ante os poderes públicos que sempre estiveran abandonados, e fixe unha labor de proselitismo, de explicación de como se podían levar a cabo estes pósitos, dos que xa había precedente naquela época coa creación do pósito de Cambados, que foi o primeiro de toda España en 1917. Dese ano 17 ao 24 pasaran 7 anos, xa había algunha experiencia, e este axudante de Marina falou cos pescadores de Carreira Aguiño, cos de Corruedo, cos de Palmeira, cos de Ribeira, co ánimo de facer 4 pósitos. Os documentos sobre estas conversas non existen, pero existen indicios nos mensaxes que se mandan o alcalde de Ribeira co axudante de Marina que nos indican que eses pasos estaban a dar. Nun deses mensaxes decía o alcalde de Ribeira, que daquela era don Andrés del Río Ferrer, pláceme, dirixíndose ao axudante de Marina, pláceme manifestarle la satisfacción con que esta alcaldía ve los trabajos que realiza para crear en esta ciudad un gran pósito de pescadores, dadas las inmensas ventajas que algo así reportaría a la ciudad. Está indicando, por tanto, que aí está facendo unha labor de concienciación que finalmente cristalizaría no día 19 de outubro de 1924. Afortunadamente para Aguiño non se formou un gran pósito, como decía o alcalde Andrés de Río, sino 4. Digo afortunadamente porque de haberse feito un só depósito, o de Carreira e Aguiño hubiera quedado diluído nese gran pósito onde a maioría dos pescadores estarían concentrados en Ribeira. Entón, eso permitiu a creación deses 4 pósitos que Aguiño, que Carreira Aguiño seguira o seu propio camiño. E iso vai a ser fundamental para toda a parroquia, incluída o lugar que era entón Aguiño. Esta singularidade ven un pouco polo que falaba antes, de que Aguiño carecía de casi todo. As institucións superiores que teóricamente tutelaban por todo o Concello, como era o propio Ayuntamento, as autoridades provinciales, a Diputación, a Xunta de Primeira Enseñanza da Coruña, etc., nunca habían mirado para Aguiño. Por que? Porque Aguiño era un sitio moi pequeno, había moi pouca xente, moi pouco voto. Por lo tanto, estaba deixado da man de Dios. E esa deixación de función, ese vacío creado aí polos poderes públicos, vai a ser ocupado precisamente polo opósito de Aguiño, dai a súa singularidade. O pósito de Aguiño, en definitiva, vai a ser quen se faga cargo da instrucción pública, da atención médica, dos seguros aos mariñeiros, das enfermedades, etc. Por lo tanto, vai a ser fundamental esa labor que fai o pósito de Aguiño como núcleo polarizador dese espacio público que estaba baldeiro hasta entón no que a actividades se refire. Non hai ningún outro pósito en España que teña estas características, porque hai moi poucos sitios en España onde os povos mariñeiros foran de nova creación, como Aguiño. Aquí facía falta todo. Nos demais sitios non, incluso a Carreira tiña mestre, por exemplo, desde 1860. Pero Aguiño en 1900 non tiña mestre. Eran 200 nada máis, eran 4 gatos. Así entre nós. Ese vacío vai a ser ocupado polo pósito de pescadores. E aí radica a principal singularidade. Ese ano 24 comeza a andadura do pósito, faise a asamblea constituinte para a creación do mesmo, previos trámites que se tiñen que seguir naquela por indicacións da
Caixa Central de Crédito Marítimo, que era o centro supremo de autoridade sobre os pósitos, e porque tamén a legislación vixente exixía que este tipo de sociedades foran co visto bo do gobernador civil. Entón, elaborase un reglamento previo a esa asamblea do día 19 de outubro. Ese reglamento estaba tomado un pouco do reglamento modelo elaborado previamente pola Caixa Xeral para todos os pósitos de España, e pouco a pouco se vai facendo unha especie de estatutos que van a regir a vida do pósito de Carreira Aguiño. Aí tedes a primeira xunta de goberno, o primeiro órgano rector do pósito de Aguiño, encabezado por Andrés de Dios, e todos esos personaxes que antes ou despois van a ser membros sobresaíntes dos diferentes gobernos sucesivos que van a levar as rendas do pósito. Andrés de Dios xa era unha persona moi maior, non volverá a ser, pero Andrés de Campos, Manuel Paz Lampón, Ángel Monteagudo serán nomes que veremos continuamente, ben en postos de máximos rectores do pósito ou ben de segundos de abordo, de terceiros de abordo. Vai haber sempre unha continuidade. Imos para atrás. O presidente da Xunta de Goberno tiña a máxima responsabilidade do pósito. Vai a ser unha persona de recoñecido prestigio, importante, vai a ser elegido directamente en sesións asamblearias por todos os membros do pósito. Este carácter democrático é un carácter inherente aos propios pósitos. Seguirá sendo así durante a primeira etapa na dictadura de Primo de Rivera, que respeta o procedimento democrático. Curiosamente, será así na Segunda República, naturalmente o respeta, pero xa non será así cando chegue o régimen dos militares en 1936, donde ese carácter democrático se diluye un pouco, e aínda que despois se recupera no ano 43, 44, pero sempre vai estar subordinada á vontade dos socios do pósito a subordinación a xerarquía das autoridades establecidas polo régimen naquel momento. A Xunta Xeral era importante unha cuestión. O presidente da Xunta de Goberno, presidente do pósito, vai a ser sempre, excepto o primeiro, porque antes o pósito non existía, vai a ser sempre un vicepresidente de gobernos anteriores. Isto é importante porque isto lle vai a dar continuidade aos gobernos do pósito, aos 4 ou 5 gobernos que hai na primeira etapa, vai a dar esa continuidade necesaria para que non haya unha ruptura dun tipo de goberno con respecto ao goberno anterior. Vai a ser, en definitiva, sempre unha persona con experiencia. A Xunta Xeral de Socios era o máximo órgano decisivo nas decisións importantes que se tomaban no pósito. Cando había alguna cuestión trascendental para o pósito, reuníase a Xunta Xeral de Pósito. Tiña unha reunión ordinaria o último día de cada ano, ou ben o último mes de cada ano, ou ben o primeiro mes do ano seguinte, o mes en curso. Estas xuntas xerais servían para tomar ese tipo de decisións dos ámbitos máis diversos, desde cousas moi importantes a cousas nimias, cotas de socios, cotas de entrada, decisións sobre canto iba a pagar cada un o día da festa do Carme, etc. Ben, en terceiro lugar, as seccións, ou áreas de protección, chamolle eu, eran unha serie de ámbitos nos que, marcados xa pola Caixa Central de Crédito Marítimo, no que iban a estar centradas as actuacións do pósito. Unhas seccións moi variadas, había hasta 9, e estas seccións non estaban implementadas en todos os pósitos. Había uns que tiñan unhas, outros que tiñan outras, algunhas seccións que funcionaban nun momento determinado, pero logo paralizábanse e reanudábanse ao mellor 4 ou 5 anos máis tarde. En Aguiño pasa eso, por exemplo.
As primeiras seccións que se crean no Pósito de Aguiño serán, primeiro, a cultural, que era a máis importante, e diso ten tanta conciencia todo o mundo, que xa na primeira asamblea constituinte do Pósito se decide crear a sección cultural. Que era a sección cultural? Era a sección que se iba a encargar de escolarizar a todo o mundo, non só os nenos. Non só os nenos, importante. A sección cultural iba a constar de 2 centros culturais ou escolas. Unha en Carreira e outra en Aguiño. Estas 2 escolas respondían un pouco á bicefalia existente na parroquia entre estas 2 partes da mesma parroquia. Estaba a Carreira, que era a máis poboada, pero estaba a Aguiño, onde estaban os barcos dos de Aguiño e dos de Carreira tamén. Entón, estas 2 escolas responden a esta bicefalia. As escolas, ademais, como acabo de dicir fai un momento, van a ter unha importantísima labor de alfabetización primeiro. Tratábase de escolarizar a todos os nenos e nenas, iso xa en primeiro lugar, enseñarlles, ademais, das asignaturas propias de calquera outra escola, como podían ser aprender a leer, a escribir indudablemente, pero tamén conceptos de historia, de xeografía, conceptos incluso de fisiología dos peixes, hasta aí chegaban. Porque aí quería chegar tamén. A diferencia dunha escola normal, as escolas do Pósito van a empezar a explicar cousas relativas á actividade pesqueira. E iso é un avance con respecto ás demais escolas de todo o país. Non só de aquí de Galicia. Nesas escolas, o mestre vai a ter que dar clases do ensino básico, do ensino profesional, e tamén vai a ter ao seu cargo unhas enseñanzas nocturnas para adultos. Nocturnas para adultos. Eso era outra novedade absoluta. Isto era un paso adiante no mundo do ensino realmente digno de admiración ainda a día de hoxe. Ainda a día de hoxe, clases nocturnas en moi poucos sitios. En Aguiño, en 1924, abre o Pósito creando unha escola nocturna, entre outras moitas cousas. O seguinte socorro mutuo, a seguinte depresión serían os socorros mútuos. Eso era un caixón desastre, aí cabía moitas cousas. Dentro dos socorros mútuos estaba, por exemplo, a asistencia médica, a asistencia farmacéutica, todo tipo de seguros, todo tipo de atención a calquera necesidade, por exemplo, de higiene. Eso todo entraba no concepto de socorros mutuos. Logo estaban as cooperativas, que van a crearse varias. O Pósito vai crear, en primeiro lugar, nada máis que o Pósito, a cooperativa de consumo, que vai a proporcionar útiles de pesca a baixo precio aos armadores e aos pescadores de dornas de aquí de Aguiño, e vai a estar presente, aínda que hai algún autor que ignora na época da República, vai estar presente polo menos hasta o inicio da Guerra Civil de 1936. Unha cooperativa que vai a desenvolver tamén unha obra social moi importante. Non sei como vamos de tempo. Eu estou mirando a cara dos veciños e din que por ahora vamos ben. Este, como xa vos dixen, é a primeira xunta de goberno do Pósito de 1924. Ben, no Pósito hai que distinguir como mínimo de forma moi clara tres etapas. A terceira se podía dividir entre Guerra Civil e primeiro franquismo, meto nun solo concepto porque prácticamente o que se inaugura en 1936, polo menos aquí en Galicia e aquí, polo tanto, en Ribeira tamén, é un régimen político sin resistencias que vai a durar desde 36 hasta que finaliza o Pósito e dá paso á cofradía. Ben, nesta primeira etapa, que vai de 1924 a 1930, por que ese rango de tempo? Porque 1924 é o ano da creación, e 1930, final de 1930, dá paso ao 1 de abril, onde se celebran as eleccións municipais que dan paso á República o día 14 de abril despois, non? Entón,
de 1924 a 1930 sería o desenvolvemento do opósito nun réximen político de dictadura de Primo de Rivera, que estaría englobado aínda dentro da monarquía de Alfonso XIII, na última etapa da monarquía de Alfonso XIII. A pesar de ser unha dictadura militar, e polo tanto con as connotacións negativas que isto presupón xa de antemán, hai unha cousa positiva con respecto ao opósito de Aguiño. Primeiro, que facilitou a creación, porque Alfredo Sarradegui está nun posto de responsabilidade en Madrid como director, como secretario xeral da Caixa Xeral da Caixa Central de Crédito Marítimo, e vai impulsar a creación dos pósitos, entre eles o de Aguiño. Primeira cuestión. Segunda cuestión importante, positiva, digamos, na época da ditadura, que paradóxicamente no Concello de Ribeira, na ditadura de Primo, multiplicáronse por 2 o número de centros docentes, incluídos os centros dos pósitos de Ribeira, de Palmeira, de Corruedo e de Aguiño. Si en 1922 había 14 ou 15 escolas nada máis, en 1930 pasan da trintena o número de escolas. Iso é indudablemente positivo e favoreceu, sin duda, o opósito dai. Feito máis relevante como episodio, a consecución dos campos de Aguiño, que eran uns campos que pertenecían a unha señora que era filla de Emilio Colomer Soler, un home que foi alcalde de Ribeira varias veces. Pertencían á muller de Emilio Colomer Soler, chamábase, cheguei a conocela, cando me acordo dela, para min, que cando era pequeno e vivía aquela persona maior, dicía, esta é a bella por excelencia, é a persona máis bella do mundo, unha bella velliña. Pois esta Joaquina Colomer Villoch era propietaria, por herencia do seu pai, de todo o territorio que hoxe ocupamos nós, neste momento, todos os campos de Aguiño que iban desde máis ou menos do estado hosteleiro hasta despois de Marsa. Todo isto era parte da herencia de Joaquina Villoch, incluído o antigo almacén de salgadura da Cobasa, que tamén pertenecía a esta señora. Se chega a vivir o pai, non lle cede os campos ao opósito, vamos, de ninguna das maneiras, conocendo don Emilio como era, de ninguna maneira. Pero, bueno, entre a presión do opósito, a axuda que recibimos os dirigentes do opósito, coa presencia aquí do inspector costeiro nacional, e dunha forma absolutamente imprevista conseguiron a cesión dun territorio que hoxe é fundamental para Aguiño. É o territorio, é o cacho de terreno onde está este edificio, onde está a nova casa da cofradía, a fábrica de hielo, o malecón, o muelle, bueno, si lle quitas todo eso a Aguiño, que tal? Eso estábase despedazando en pequenos cachos e vendendo a xente particular aquí, a pescadores de aquí, pois, para que montaran as súas casas. Afortunadamente conseguiuse esa cesión e ademais ante notario e en registro, e todo ese territorio pasou a poder do opósito de Aguiño hasta hoxe. Digo que iso é o episodio máis relevante, pero non é a cousa máis relevante que pasou nesta primeira etapa. O máis importante foi a alfabetización da xente de Aguiño e a atención médica da xente de Aguiño, como veremos despois, non? Se nos dá tempo, claro. A segunda etapa abarcaría os anos da República, ese quinquenio de progresismo político, un réximen de libertades, un réximen de respecto á vontade popular, no caso do opósito, á vontade dos socios do opósito. Discurre a vida do opósito por causas normales, e o episodio máis salientable sería o Peirao, a construcción do Peirao. Xa se empezara a falar da construcción en 1929, xa chegara a oídos de algúns concelleiros do Ayuntamento de Ribeira que se quería facer algo, pero
Era un ruxe que non acababa de cuallar. Pero na primavera de 1930 xa chega o proxecto do ingeniero Valderrama, que era o ingeniero jefe do grupo de portos da Coruña en Noia, e en 3 anos aproba o proxecto, en 140 metros de largo este primeiro muelle, tiña 1,6 metros de profundidade, non 16 como din, era un sitio de 3 metros de muelle. Se chegaban. 1,6 metros de muelle como profundidade mínima nas mareas vivas en baixamar, non eran parvos, e no ano 34 ese muelle entra en funcionamento, pero nada máis empezar a funcionar xa se queda pequeno, porque Aguiño era unha forza como un sifón en que en canto lle abriron o grifo xa deu agua por todas partes da presión que había. Necesitábase tanto o muelle que cando se inaugura o muelle xa o muelle queda pequeno. Inmediatamente non pasou un mes se piden unha ampliación como mínimo de 100 metros máis. Volve a intervir Valderrama, volve a se presupuestar o proxecto, planos, etc. no 34. No 35 apróbase todo, xa se van a empezar as obras, no 36 a enxeñera de Ferrol que di se acabou a fiesta. E quedou un muelle posposto ata o ano 44. Esa segunda ampliación, aprobada no 34, terminaríase de executar, entraría en funcionamento 10 anos máis tarde, no ano 44. Xa nos últimos extractores do depósito presentados. Finalmente, a terceira etapa é un novo contexto político, cambian as cousas completamente. En primeiro lugar, cando se produce o golpe de Estado do General Franco, aquí en Aguiño suspende clausura o opósito. Foi o primeiro que se falla, clausura o opósito. E o opósito vai estar clausurado hasta o 9 de setembro dese mesmo ano. Está 2 meses clausurado o opósito. A seguinte reunión do opósito xa non se fai como se facía antes nas escolas do opósito, neste caso, dada a etapa, nas escolas de orientación marítimo-pesqueira do opósito, senón donde? Na comandancia de Vilagarcía da Arousa, de Marina de Vilagarcía da Arousa. Xa primeira cuestión xa marcando que aquí xa nada é o mesmo, non? Despois xa virán as actas que terminan co eslogan Viva España e su revolución nacional sindicalista, bueno, un réxime militar xerárquico, etc., que corta o opósito e subordina o opósito hasta límites insospetados. A partir de 1937, cando se reapertura o opósito, para ser socio do opósito xa hai que presentar un certificado do delegado do Orden Público da Coruña que acredite que este individuo non formou parte de ningún partido do Frente Popular e non estuvo implicado en ningún suceso que atentase contra a religión, etc. Xa o opósito perde esa esencia democrática que tiña tantón e convírtese en noutra cousa. Pero siguen existindo os mecanismos internos democráticos dentro do propio opósito, constreñidos por un réxime externo que non quere ese tipo de funcionamentos democráticos. Ten aversión a todo o que sea votacións. Ben, isto sería en síntesis as 3 etapas do opósito. Aquí tedes os presidentes do opósito na primeira etapa. O máis importante deles sería, lóxicamente, Antonio Dios Millares, por ser o que detentou o cargo máis tempo, e porque o volverá a detentar na segunda etapa, como vamos a ver agora. Sin duda, é o líder carismático do opósito de Aguiño desde a súa creación hasta a Guerra Civil. O personaxe máis importante, sin duda. Andrés Pérez Campos, pois, ten o dudoso honor de que foi o único que foi deposto polos socios. Ao pouco tempo de ser elexido, foi deposto, foi votado fora por político e moroso, diría Ata, por político e moroso. E, ben, os demais desempeñaron os seus cargos moi dignamente todos eles, como non podía ser menos despois de ver todos os feitos que levaron a cabo nesa etapa, non?
Na seguinte etapa, os onde se foron os pósitos da segunda etapa, escaparon. Bueno, xa aparecerán. Cales eran as fontes de ingresos máis importantes do pósito? Importante, non? Importante. Moi importante. Moi importante. As cotas de socio e as cotas de entrada. Os 112 socios que crearon o pósito na primeira asamblea quedaron exentos de cuota de entrada. Os demais van a ter que pagar unha cuota que vai estar no rango de 2 a 5 pesetas. En épocas que interesa que ingrese máis socios, baixarase a cuota co ánimo de facilitar a entrada de máis socios. E en épocas en que xa son moitos no barco, pois aplicarase unha tarifa de entrada un pouco máis. En todo caso, as cotas de socios, máis as cotas de entrada, máis as cotas que pagaban os socios por algúns servicios particulares, por exemplo, o médico, que se pagaba aparte, significaban moi pouco volumen nos ingresos do pósito. Era un capítulo de moi pouco peso nos cartos que se estaban a manejar. Outro capítulo moi importante, sobre todo na primeira etapa, serían as subvencións da Caixa Central de Crédito Marítimo de Saradegui. Desde 1930 do Instituto Social da Marina, que é o organismo que sustituye a Caixa. En calquera caso, estas subvencións son importantes nos primeiros anos, cando o pósito ainda non ten nada. Van a ser estas subvencións que os permitan pagar os sueldos dos mestres, unha parte do sueldo dos médicos, material escolar, etc. Os ingresos por venta nas lonxas, sin duda o máis importante. 1% da pesca dos barcos da cofradía tiña obrigatoriamente que ser, esa pesca tiña que ser obrigatoriamente vendida por vendedores oficiais do pósito, e dese volumen total de ventas, un 1% correspondíalle ao pósito da Guía. Vai haber cantidad de trifulcas entre o pósito e os vendedores oficiais da cofradía. Haberá uns cuantos, chegarán a ser 5 nos anos 40. E haberá moitos, en algúns casos chegaron aos tribunais, porque intentaban ratear o pósito todo o que podían. E como era un volumen moi alto de cartos, había intereses moi importantes polo medio, e isto chegou, en algún momentos, non digo ás mans, pero casi. Tan importante como os ingresos era o control das contas. Había teóricamente un control trimestral, que non se día, pero había un control das contas anual. Todos os anos, a fin de ano, a Asamblea Xeral Ordinaria tiña que aprobar as contas. Non se dou un solo ano que non se aprobaran. O sea que hai que pensar que se levaban regularmente ben. Pero ademais había outros mecanismos de control interno sobre todo o depósito. Non era solamente que se aprobasen en Asamblea Xeral. É que ademais as contas, como todo o depósito, estaban primeiro subordinados e supervisados por 2 inspectores da Caixa Central de Crédito Marítimo. Un era o inspector local, que era o xudante de Marina de Ribeira, nomeado pola Caixa a proposta do depósito. E outro era o inspector costeiro, que se nombraba en Madrid aleatoriamente. Isto pinchaban e cortaban o bacala. Con estos non se podía andar de broma. Por que? Porque, aparte da multa que lle podían meter, é que retiraban as subvencións, que cercenaban completamente a actividade do depósito. Pero depois o propio depósito creou unha xunta inspectora desde 1927. Algún cabeza pensante, en algunha asamblea, ocurreuse decir, e se poñemos unha comisión para controlar máis ainda eso? Aprobouse. Todos os anos esa comisión inspectora, e a maiores, no ano 1974, ainda puxeron outra comisión revisadora de cuentas. Xa, vamos, máis control era prácticamente imposible. Aí, para levar unha peseta, había que facer moito malabarismo, non? Así. Ben, falábamos antes das seccións. Sección cultural, a primeira que se crea. Non sei como vamos o tempo. Faltarnos 12 minutos.
Vale. Entón, medime. Comisión Cultural, creación de escolas, asignaturas xa falamos delas. Os primeiros mestres do Pósito foron tres mestres os primeiros. Eran dous, pero foron tres. Porque o primeiro, Eduardo Somoza, morreu aos poucos meses de ser nomeado. Non chegou a estar un curso inteiro dando clase. E seguiron no Pósito dous, un deles Adelino Díaz, non Adelino Pérez, como escribiu por aí, Adelino Díaz e Manuel Somoza. Estes dous serán os dous primeiros mestres do Pósito de Aguiño. Van a desenvolver os mestres no Pósito unha labor inconmensurable, sempre moi agradecida polos membros das xuntas de goberno e polos membros das xuntas xerais, porque esta xente, ademais de dar clase dunha maneira realmente fatigosa, calquera que de clase, pois dar clase 8, 9, 10 horas ao día é un traballo bastante fora do normal. Pero aparte diso que levaban a parte administrativa do Pósito, os membros da Xunta de Goberno, como pasa hoxe en día, iban ao mar e do control da sociedade encargabanse os mestres. Por esa razón, en moitas das actas das xuntas do Pósito hai moitos comentarios elogiosos dos distintos mestres que pasaron polo Pósito. De todas as formas, estes mestres estaban pagados, como dixen antes, pola Caixa Xeral de Crédito Marítimo, desde Madrid. Cada un deles ingresaba en torno ás 2.000 pesetas ao ano e pagábanse a ano vencido e con demora, ademais. O sea que aquela non era unha situación fácil precisamente. Isto foi así hasta 1928. Os sueldos dos mestres foron asumidos pola Caixa Central hasta 1928 por subvencións que tiñan carácter anual, que a veces se retrasaba, casi sempre. Pero en 1928 os mestres dos pósitos pasaron a ser conceptuados como mestres nacionais, xa o eran, pero pagados polo Ministerio de Instrucción Pública e Bellas Artes, co que se liberou ao Pósito de andar pedindo subvencións, de andar con problemas. Eso en teoría, porque na práctica, eso aprobouse no ano 1928, pero os novos mestres, en esas circunstancias, non chegaron hasta 2 anos despois. Esa aprobación da lei, desde que se promulgou a lei hasta que se implementou, pasaron 2 anos no que o Pósito de Aguiño pasou unhas canutas e os pais dos rapaces tiñan que aportar unha pequena cantidade mensual para poder seguir coa escola aberta. De feito, os mestres que había no Pósito, Adelino Díaz e Manuel Quiroga, dimitiron dos seus cargos e marcharon para escolas normais. E estudaron os 2 anos con mestres provisionais. En 1930 chegan ao Pósito de Aguiño 2 personaxes fundamentais para o Pósito, 2 mestres novos. Un sería Pedro Minchón, e Minchón era de Huelva, non falaba galego, tuvo por eso un lío unha vez aquí tremendo, foi un malentendido nunha xunta na que un dos socios falou en galego, entendeu mal, e casi chegan as mans. Despois houve disculpas por parte do doutor. Pedro Minchón e Germán Álvarez Ballarín, o mellor xente de moita edade aquí de Aguiño pode sonar ese nome porque deu clase aquí hasta finais dos anos 50, principios dos 60. Eu non me acordo dele, pero eu vía xa cando este home pasaba as últimas etapas da súa vida docente aquí en Aguiño. Pedro Minchón e Germán Ballarín van a dar un salto de calidade ao Pósito porque van a poñer en marcha a Escola Elemental de Pesca que dá como resultado as escolas de orientación marítimo pesqueira do Pósito, que é como se les coñecería no futuro. Sería tan importante para os socios de Aguiño eso que en todas as actas despois empezan reunidos los socios en la escuela
orientación náutico e pesqueira, sempre empezan así, estaban orgullosísimos desa escola. Non era para menos, porque estos mestres conseguiron, primeiro, que a Caixa Central lle reconocera a titulación para dar clase de enseñanzas profesionais de pesca. E segunda, máis importante, que a Caixa Central subvencionase un pouco eso, pero sobre todo que a Caixa Central reconocera os títulos. Isto era fundamental, porque a partir de aí salen patróns de pesca formados en Aguiño. Non, xa o horizonte da xente de Aguiño xa é moito máis grande. Xa se poden aquí titular como patróns, xa poden traballar fora daqui onde lles dé a gana. E iso vai a ser fundamental. Esas escolas de orientación marítima e pesqueira van a continuar durante os anos da ditadura de Franco, hasta que se convirte o opósito en cofradía, e máis alá. A pesar de que se intenta denodadamente traer a escola náutica que había en Carreira para aquí, poñer todas cerca do porto, porque entendían que era o máis lóxico, eso non se conseguiu, e sempre hubo unha aquí, en Aguiño, e outra en Carreira. Lamentablemente, as escolas na época franquista perderon calidade, porque perderon a un mestre que había sido fundamental na implementación deste tipo de ensinanzas, que foi Pedro Minchón. A Pedro Minchón, a Ballarín non lle pasou nada, de feito colaborou co goberno municipal de Ribeira, por exemplo, como delegado do alcalde nas reunións do posto. A partir de 1936 vai ser obligado que todas as reunións que se fagan no pósito estén intervidas por un delegado non regio, sino do alcalde, e ese delegado do alcalde en moitas ocasións será este Ballarín, que era ao mesmo tempo profesor do pósito de aquí. Pero peor suerte correu Pedro Minchón, que era un home que tuvo a metedura de pata no 34 de participar nunha suscripción a favor dos presos dos feitos revolucionarios de outubro do 34. Nese momento non lle pasou nada, pero cando chegou o novo réxime político franquista, foi encausado por eso que había sucedido 3 anos antes. Primeiro lle meteron como sanción a suspensión de empleo de soldo por 3 meses, pero logo veron a facer un novo xuicio e o aparcaron por 12 anos por masón, e non era masón. Por 12 anos é masón. Entón este home marchou de Aguiño para a súa terra, para Huelva, e xa non volveu por aquí. Non creo que lle quedaran moitas ganas de volver a experimentar o que pasara polo corpo dese home neses anos. 4 minutos. 4 minutos, moi ben. Outra das seccións máis importantes serían... Bueno, aquí temos unha fotografía do pósito da Aguiño da igrexa de San Pallo, os rapaces, os mestres, e aquí temos a Pedro Minchón, este señor de aquí. Non. Vedes, non? É este. Sí, este. E aquí temos, xa vedes por quen está presidida esta foto, no cuadro do fondo, e este é don Germán Álvarez Ballarín, tamén cos alumnos do pósito de Carreira Aguiño. Aí tedes unha foto un pouco máis cerca. Esta foto debe ser dos anos 50 e pico. Probablemente ainda hai xente que poda recoñecer aí algún dos rapaces que están na foto. Ben, un capítulo importante dos socorros mutuos era a asistencia médica. Foi implantada en Aguiño a proposta precisamente de Manuel Quiroga, que era un dos primeiros mestres do pósito. Foi el o que recolleu o sentir da xente daqui de Aguiño, que estaba completamente deixada da man de Deus no que respecta a existencia dun médico. Calquera enfermedade, calquera accidente, calquera tal, tiña que ir a Ribeira, e naquela época non era nada fácil.
O primeiro médico que hubo non foi este. Foi un de Noia que se chamaba Don Santiago Ayut Agredo, pero estuvo na mesa 2 anos, porque era unha persona maior. Quedaronme mandar a foto, pero non puderon encontrala, pero no libro sí que estará. Este sería o segundo médico. Ten un apellido Villaverde, porque que o mellor sona algo porque un neto del foi tamén médico na Casa do Mar en Ribeira, José María. Pois este era o avó de José María. Este chamábase Gumersindo Villaverde López. Era da Estrada, e foi o médico de Aguiño, de Carreira Aguiño, entre 1929 e 1941-42. Este home, por lo tanto, foi ben conocido, ademais foi un médico apreciado, hasta que se retirou a Ribeira xa maior, non? Estos médicos funcionaban aquí en Carreira Aguiño, tanto Ayut como Villaverde, actuaban en régimen de igualas, de contratos privados, co pósito, atendía, tiña a obligación de residir, de desplazarse en caso de estar encamado 2 veces ao día, en caso de graves hasta 3 veces ao día. Si se ausentaba de Aguiño de Carreira, tiña que poñer a outro no seu posto de pagado do seu bolsillo. Eran contratos anuais que se renovaban. E, bueno, este home, xa digo, estuvo aquí como 13 ou 14 anos. Xa era maior cando chegou. A partir de 1941, este home xubílase e hai 2 médicos interinos, pouco tempo, ata que en 1943 o Pósito contrata os servicios médicos a obra 18 de julio, que era unha especie de empresa da época de Franco. En Ribeira se conocía ese centro como a clínica, estaba ali na Amarella, non sei se algún de Ribeira lle sona eso. Eu me acordo de pequeno de esa da clínica, pero nunca te ali. E xa pasou a ser un servicio dependente do poder político dese momento. E ademais o nome da propia empresa pues, ten connotacións claramente franquistas. Obra 18 de julio, mas non pode ser. E a partir dese momento o que sí foi favorável aos pósitos, ao pósito de Aguiño, foi que a cantidad que tiñan que pagar ao médico disminuí sensiblemente. Pasaron de pagar 4 pesetas ao mes entre médico e coto de socio a pagar 2,50, o sea que era unha reducción bastante. E bueno, quedan moitas cousas de inteiro, pero eu penso que xa vos din a vara demasiado tempo. E, en todo caso, emplazos a que, se tedes algunha pregunta que facer, non quero entrar en cal era o patrón ou a patrona do Pósito, pero se me pregunta, despois falamos deso. E nada, encantado de estar con vos, sempre un placer. Eu son daqui, son un dos vosos, ainda que tuvera moito tempo fora. Por lo menos sinto así, e estou facendo este traballo pois con todo o cariño e con toda a voluntad da que son capaz. Moitas gracias. Bueno, xa ven vostedes que interesante pode ser esa historia tan esquecida do que fomos nun tempo e do que temos a obriga de seguir sendo, posto que as institucións que naceron, xa neste caso fai 100 anos, pero cousas que naceron de fai máis de 100 anos, nós deberíamos manter todo aquilo que poida seguir facendo cos alicerces desas institucións sigan en pé. A cofradía de Carreira Aguiño é un elemento básico neste concepto de sociedade, non? Eu quixera, tanto por parte do patrón maior como do cabido
desta cofradía, agradecerlle a Daniel o interés que tuvo na organización desta ponencia, porque cando planteamos facer este recorrido histórico polo nacemento da cofradía, sabíamos que a quen lle encargáramos tiña que facer unha labor de investigación sólida. Por lo tanto, tanto José Antonio, por unha parte, como Luís, que está por aquí, Luís Montagudo, o secretario, está ben, penso, Daniel, que tamén deberíamos de agradecer que nos abriran as portas e que che abriran a ti as anelas tamén para facer esta labor. Ahora mesmo facemos un pequeno repouso, verdad? Imos a tomar un pequeno piscolabis que temos aí arriba. Moitísimas gracias, e continuamos. Recordade que nos veremos outra vez aquí ás 11:45, máis ou menos, para a seguinte ponenza. Moitas gracias.
Co patrón da Guiño. Co patrón da Guiño. Ti es despois de Basanta. Con Fidel. Bueno, bos días de novo, despois deste pequeno de receso, de tomar un cafeíño, un anaco de biscoito. Seguimos co primeiro seminario sobre as cofradías de pescadores como modelo para un ordenamento de pesca na Galicia do século XXI. A continuación, a seguinte ponencia estará a cargo de don Antonio Basanta Fernández, director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación da Xunta de Galicia, e fará a súa presentación o patrón maior da Cofradía de Pescadores de Carreira e Aguiño, José Antonio Santamaría San Pedro. Onde que? Vou por un pastrigo. Hola de novo. Vou a facer un pouco de introducción acerca de, vou necesitar as gafas, acerca deste home de máis de amigo, pois pasamos algunhas batallas xuntos tamén. Bueno, Antonio Basanta é licenciado en Ciencias Políticas da Administración Pública pola Universidade de Santiago, na especialidade de Administración, máster de Economía, pesqueira pola mesma universidade. Previamente, exercera como xefe de gabinete na Consellería de Rosa Quintana, actual deputada das Cortes, entre outras responsabilidades. Hoxe, no seminario, tratará sobre o papel actual das cofradías da economía social e a cogobernanza. Queremos agradecer a súa presencia e o seu apoio que nos deu para a celebración do noso seminario. Gracias, Basanta. Bueno, son teño aquí, me parece, bueno, se non escoitadesme ben, que ademais se fai falta saco o chorro de voz e non hai problema, que isto ten solución sempre. A verdade é que é unha honra estar hoxe aquí en Aguiño, pero celebrando un centenario dunha cofradía de Carreira e Aguiño, que eu creo que ten que facer símbolo deste centenario, pero sobre todo da importancia dunha cofradía, porque ás veces non lle botamos a importancia. Antes estábamos celebrando o 20 aniversario da Federación Galega e reiterábase a importancia destas entidades, sinalando que había xa unha manchea delas que chegaban aos 100 anos. E simplemente, se botades a vista atrás, eu só quero que faigades unha reflexión,
cantas entidades chegan a 100 anos. E cantas entidades chegan a 100 anos aglutinando tal cantidade de intereses diversos e ás veces contrapostos. E iso fala ben e moito da capacidade organizativa que teñen estas cofradías, polo menos en Galicia. Ademais, é unha honra que te presente pois un amigo e como dice José Antonio, compañeiros de moitas batallas, unhas veces no mesmo lado, outras veces tamén un enfrente do outro, pero sempre mantendo tamén esa capacidade de entenderse, que eu creo que é o fundamental. E ademais, pois nesta simbiose que moitas veces ten a administración e as cofradías, das que agora falarei, porque eu creo que desde a visión personal pois tamén temos que facer esa reflexión desde a administración pola súa capacidade de cogobernanza. Eu, cando me pediron falar sobre as cofradías, non sendo, ademais, unha cuestión que entra directo dentro das miñas competencias, pero sí das competencias do día a día, pois eu planteaba unha cuestión que é o papel actual das cofradías. Eu sei que Ciprián deu aquí unha clase magistral sobre a historia e o devir das cofradías durante todos estes anos atrás, moitísimos. Incluso se sinala que hai capacidade organizativa pesqueira en Galicia nos tempos da prerromanización. Estamos falando de moitos siglos. E poñer de acordo a xente do mar, que somos profundamente individualistas, e digo somos, non é unha tarefa fácil, co cual moitísimo máis interese que debe ter esa ponencia que hoxe Ciprián nos deu aquí, e que eu me perdín porque tiña que vir de Ourense, e como ben sabe Rosa Quintana tamén, pois os de Ourense estamos non cerca do mar precisamente. Ainda que, bueno, os que víamos acostumbrados de vivir na Mariña de Lugo, esa parte xa a temos asumida tamén. Eu falaba dese papel da economía social á cogobernanza porque eu creo que é algo que reflite moi ben a tarefa actual das cofradías. Eu, permitide Montes Antontes, decía na Coruña que a Escola de Marina, a Escola Técnica Superior de Náutica e Máquinas, lle sigo chamando Escola de Marina Civil, igual que a cofradía lle sigo chamando Opósito, pero sigue sendo así. E eu, as cofradías, os opósitos, teño que decir que son imprescindibles nun porto de mar. Son imprescindibles e seguro que Ciprián falou largo e tendido das súas tarefas tradicionais, aquelas de mutua ou incluso de función de crédito marítimo, cando non existían as entidades bancarias ao uso que temos hoxe. Moitas veces eran a propia entidade prestataria. Na Mariña de Lugo eran os propietarios de pinos e eucaliptos os que facían de prestatarios. Digamos que aqueles propietarios máis pudientes para a compra dun barco, incluso en sociedade, pero en moitos sitios foi a cofradía quen fixo esa tarefa. Incluso podemos atopar en moitos sitios aínda as tapas das alcantarillas rotuladas como cofradía de, porque foron os promotores de moitas instalacións como o saneamiento, a traída de auga, incluso de vivendas. Oxe, se botamos a vista atrás, na meirande parte dos sitios, aquelas vivendas sociais que se construíron durante a época de Franco, levan moitas veces ese nome tamén vinculado ás cofradías, a versión sindical do asunto da organización, porque eran as cofradías que nas promovían. E incluso os cementerios. Temos en Galicia exemplos de cementerios xestionados por cofradías. E iso non é entendede que con esas cuestións que non xoga naide. Esa tarefa non era tampouco doada, co cual moito máis valor desa capacidade social, incluso máis alá da pesqueira. A sanidade. Eu ainda recordo ir poñer as vacinas cando era neno, non pronunciaba ni siquiera ben, os chalanos chamaballes lachanos, e para min ir a vacunarse, o meu pai, que era obviamente do réxime especial do mar, pois o médico do mar, en San Ciprián tiñamos médico de terra e médico do mar, o médico do mar seguía estando na cofradía de pescadores. O ensino,
que vamos a decir de moitas das escolas que foron promovidas polas cofradías, incluso escolas que formaron a moitísimos titulados náutico-pesqueiros. Eu, no meu caso, en San Ciprián, a cofradía foi a impulsora dunha formación que deu moitísimos patróns de litoral, non só para a pesca, sino tamén para o cabotaxe, para o transporte marítimo, e que fixo que San Ciprián puidese ter un nivel de vida máis elevado pola cantidade de patróns e motoristas que tiñamos embarcados nese tipo de flotas. E iso tamén hai que agradecerlle naquele momento á cofradía. E incluso vos vou poñer un exemplo, sei que non pode vir Basilio, pero a cofradía de Burela foi o motor que moveu a instalación dun concello segregado, porque foi quen comprou os terreos para facer a propia casa do concello. E iso dá imaxe de cal é a entidade máis importante que existe no Porto de Mar, que se precie. E digo isto porque eu non sei se vos acordades dun anuncio que botaban hai tempo, que cando anunciaban todos os deportes que podías conseguir nunha cadena de pago, falaba dunha pila de deportes e por supuesto, fútbol. E por supuesto, as cofradías tamén tiñan ese vínculo marítimo-pesqueiro. Os portos non serían o que hoxe son sin que os patróns maiores estuveran tirando da chaqueta dos responsables públicos. Necesitamos unha fábrica de hielo, necesitamos aumentar o dique, necesitamos poñer un pantalán. Ese tipo de cuestións son básicas e fundamentales, pero son básicas e fundamentales porque axudan ao vivir diario da propia organización do sector. E só tedes que contemplar o que era Aguiño hai 30 anos, hai 50 anos, comparado co que hoxe hai diante desta Casa do Mar, ou incluso esta propia Casa do Mar, que seguro que a cofradía tuvo moito que ver en que tivese forma, e incluso, me decía José Antonio ahora, pues incluso en que teña este aspecto actual e que poida ter estas instalacións que non son só do sector marítimo pesqueiro, sino son de todo un pouco, e iso tamén, pois, home, decilo en Aguiño, os que vivimos nunha península que só temos o mar como salida, normalmente, pois con moita máis razón. E hoxe en día, para nós, para a administración, e desde unha visión persoal, que son as cofradías? As cofradías son a economía social e cogobernanza. Partamos dunha cuestión importante. As cofradías teñen un lugar dentro da lei de pesca, pero sobre todo teñen un lugar importante porque teñen unha lei propia. Cando Rosa Quintana chegou á Consellería, unha das cuestións que nos apuraba era reformular a lei de pesca porque rebaixaba o grau normativo que rexía as cofradías. E corrimos literalmente polos pasillos, buscando, primeiro firmaba a conselleira, depois firmaba o presidente, pero tiñamos que publicar a lei antes do 16 de decembro do 2009 se queríamos que eso non ocorrese. Aparte de algúns outros cambios que non favorecían o sector, o noso modo de ver, pero que Rosa nos dispuxo, e eu recordo tamén algunhas carreiras por San Caetano, buscando a firma do presidente, en compañía do secretario xeral daquela, do secretario xeral técnico, de Pancho Vidal Pardo, correndo literalmente polos pasillos de San Caetano para buscar a firma do presidente, porque senón non salía publicado no BOGA. E iso, eu creo que manter ese grau legislativo, que as cofradías teñan unha lei e sigan mantendo ese nivel, é evidente que foi un factor importante. E eu, ademais, non era só por unha cuestión de normativa, ás veces que seña por unha orden, que seña por un decreto, que seña por unha lei, as funcións valas a desenvolver igual, pero eu creo que era deseo que das corporacións máis importantes que ten o sector pesqueiro en Galicia, sobre todo en Galicia, rebaixasen o nivel, pois eu creo que non era, creo que a ollos vista e mirando cara atrás non era positivo. Por eso eu creo que ese feito honra a quen o fixo, pero sobre todo honra a quen estivo tamén da parte do sector apoiando ese cambio para evitar que perdesen un chanzo no valor ou na súa capacidade normativa.
E cando falamos de economía social e de gobernanza, eu creo que temos que falar tamén de economía. Básicamente, a economía social é economía. Depois ten unha serie de matices que lle fan merecedora dese apellido, pero sobre todo de economía. E a economía dícenos que hoxe por hoxe, alén da propia xestión que poida facer, está vinculada sobre todo á venta de peixe, a venta de produtos do mar, en diferentes ámbitos, pero que nos sinala que todas menos 13 das lonxas que operan en Galicia están xestionadas por cofradías, con todos os desvelos e dolores de cabeza que trae aos patróns. Estou mirando para moitos así directamente, están mirando así con cara de... Dice, efectivamente, algún patrón que ten que facer de lonxeiro, pesador, carretillero e demais, membros do cabildo outro tanto, co cal ese traballo que non se paga, eu creo que tamén é merecedor dese recoñecemento. 35 de 48 lonxas operativas en Galicia están xestionadas por cofradías, o 73%. E moven o 25% en facturación do total da facturación de peixe e marisco fresco de Galicia. Máis de 100 millóns de euros. E diréis vos, o 25% hasta non parece moito. Pero claro, 100 millóns de euros xa non é unha cifra menor. E eu poñedevos a imaginar unha empresa que facture 106 millóns de euros con 48 puntos de venta ao largo da costa de Galicia, moitas veces no rural costeiro. Sempre digo, e repito e reitero, que a España vaciada non é só Cuenca, Guadalajara e Teruel. A España vaciada pode ser tamén un punto pegadiño ao mar, pero que non ten unha constitución de cidade ou de vila grande. E iso constitúe un feito económico fundamental porque as cofradías son moitas veces a primeira empresa do concello. E iso non é unha cuestión menor. Poñádevos en moitos sitios, incluso con empresas importantes, onde a cofradía ou mesmo a lonxa é o primeiro punto económico do concello. E poñovos dous exemplos, moi bons. En Ribeira, porque hai empresas transformadoras moi potentes, pero pensade no concello de Viveiro e no concello de Burela, dous concellos que pasan dos 10.000 habitantes. A primeira empresa é a lonxa. E iso, imaginados un concello como o de Viveiro, 15.000 habitantes, onde a lonxa de Celeiro é o primeiro punto socioeconómico de todo o termo municipal. Non é unha cuestión menor. Por iso, eu creo que, cando falamos de que hai cofradías máis grandes, máis pequenas, lonxas máis grandes, máis pequenas, con todas as dificultades e todos os cambios, máis que dificultades diría cambios, porque este sector está en constante cambio e hai que adaptarse, e adaptarse aos cambios non sempre é fácil, pero cos cambios que pode ter o ámbito comercial do mundo da pesca, as cofradías vanse adecuando pouco a pouco, ás veces con reestruturacións non forzadas, pero que sí que o mercado te vai levando a esa forma de traballar, e eu creo que fala moito ben tamén desa capacidade de autoorganización tamén nos mercados, que eu creo que é fundamental. E desa derivación da economía, lévanos a falar da economía social, e é un factor imprescindible para definir as cofradías do día de hoxe. As cofradías aparecen recollidas na Lei 6/2016 de Economía Social de Galicia. No seu artigo 6, no punto G, curiosamente, aparece as cofradías como entidades da economía social de Galicia. E no libro branco de Economía Social de Galicia, publicado en 2019, coa participación moi importante das universidades, unha das cuestións fundamentais que se recolle con un capítulo específico é a capacidade das... Espera que ven Celia a apuntarme algo. Algo se me quedou polo camiño. Celia, séntate con mamá, por favor. Espero que algún día lle toque falar, pero que non seña hoxe, porque senón afortunadamente fala tanto ou máis que o pai, padre, preparando.
como dicía no libro branco de Economía Social de Galicia, 2019, participación importante das propias universidades, defínese despois de varios debates, porque había quen consideraba que as cofradías non xeraban economía social en Galicia, houbo quen defineu varios aspectos que cumplen estas entidades e que as fan merecedoras de tal apelido. Primeiro, a realización de actividades económicas. Acabamos de dar as cifras. Segundo punto e moi importante, a primacía das persoas e do fin social sobre o capital. Eu creo que hoxe as cofradías moitas veces son, ademais de entidade de recoñecemento das persoas, tamén unha xestoría e un punto de atención para a xente do mar, e incluso van máis alá da xente do mar. Terceiro, a promoción da solidaridade interna e coa sociedade. Hola. Ven pa aquí. Vamos dar esta ponencia eu e Marcelia. E solidaridade interna ca sociedade non vos vou contar cando falamos xa de todos os feitos que fomos falando, pero incluso esta Casa do Mar exemplificou moi ben. A aplicación dos resultados en función do traballo aportado, eu creo que eso, traballo aportado, faleivos do traballo dos patróns maiores, dos cabildos, das xuntas xerais, das propias asambleas xerais que forman parte das cofradías, e todo ese traballo que despois relatarei tamén cando fale da cogobernanza, eu creo que tamén son unha cuestión que fai acreedores estas entidades como economía social. E o quinto, que me chamou moito a atención, independencia respecto aos poderes públicos. Eu iso non fai falta que vos lo diga, vedelo todos os días nos periódicos, porque hai veces que nos tiran das orellas, xa non só da chaqueta, ás veces das orellas tamén. Pero eu creo que é importante que esa independencia de capacidade de pensar por sí mismos e de transmitir as demandas que poidan ter, que está sentado no meu colo. Eu creo que é fundamental para traballar como entidades de representación do sector. Unha cousa é traballar en cogobernanza e outra cousa é traballar subordinados ás administracións. A ver, ven pa aquí. E digo, decía antes, economía social, vale? Economía social e a capacidade de agrupar os intereses, 4.312 empresas, 12.700 persoas. Moitas veces cada un cos seus intereses. Imaginádevos non só o que compra e o que vende nunha lonxa, sino tamén a propia organización dos traballos, porque cando a nos chegan nese traballo de cogobernanza hai un traballo interno previo para tratar de organizar os diferentes subsectores e para tratar de organizar moitas veces as pesquerías que se fan con diferentes artes, moitas veces coincidindo no tempo e no espacio. Cuestión non menor. E moitas veces hai que aplicar non só a normativa, sino tamén normas non escritas por parte do sector que fan que eso poida ter un entendemento. E iso funciona así desde hai séculos e é gracias moitas veces ao traballo previo interno que se fai nas cofradías. Co cual, eu creo que é importante sinalar que ese traballo previo pois axuda a facer o traballo posterior da cogobernanza. Pero nese libro branco, ademais, facíanse unha serie de recomendacións que eu creo que do 2019-2024, pandemia de por medio, fomos conseguindo que se fose cumplindo, e eu creo que ese é un traballo tamén que ten moito que ver ca labor, pois, neste caso da Consellería, que é o ente máis de contacto máis directo, pero non é un mérito noso, é un mérito tamén do propio sector de ir collendo ese testigo e poder aproveitar esas recomendacións para reforzar o seu papel. O primeiro, unha maior participación dos representantes do sector no ámbito da economía social, non só institucional, senón de recoñecemento social. E eu creo que isto, hoxe que estamos aquí celebrando un centenario dunha cofradía, pois é importante sinalalo. Segundo, potenciar o Consello Galego de Pesca como ferramenta de diálogo. Eu, Celia, non me fai ruido, que me desconcentras, meu amor. Espera que xa estou acabando. Entonces, directamente relacionado ca Consellería do Mar, efectivamente, pero eu creo que ese traballo está máis que cumplido.
Elaboración de informe de situación do sector que recolle os principais indicadores pero obxectivos e liñas de actuación. Eu creo que iso tamén ten moito que ver con todos os traballos que se fixeron, non só na planificación e ás veces na demanda de moitas das tarefas fundamentales que rexen as cofradías. Véxase o marisqueo e o plan de loita contra o furtivismo, o plan de loita contra os vertidos, agora mesmo o plan extraordinario que se está desenvolvendo vista a situación de dificultade que está a atravesar este sector e moitos outros que temos que decir. A achega das cofradías de pescadores e das súas federacións ao contexto europeo para formular de mellor maneira as reglamentacións. Eu só poño un exemplo, pero non só a través dos consellos consultivos dos que formades parte das federacións, sino tamén as moitas veces. Hola Celia, déixame de explicarlle unha cousa que vou falar agora do Rubio. A presencia nos marcos decisorios, a presencia nos marcos decisorios, sobre todo no Parlamento Europeo, e cada vez que se lles dá voz e poden participar en audiencias públicas onde están presentes non só o Parlamento, sino a Comisión e incluso o Comité das Rexións, que tamén é importante. Eu creo que esa participación é fundamental. E eu, que puiden participar en varias viaxes aquí co Rubio e con outros representantes, creo que é unha cuestión que nos debe levar a poñer a voz na súa xusta medida, pero polo menos a ser escoitados, porque eu creo que é fundamental que comprendan, vexamos simplemente o reglamento de control, que se comprenda as especificidades das nosas flotas e do noso traballo para poder ter solucións acaídas a esa formulación. E poñovos un exemplo moi claro. Cando pretendían que cada mariscador ou mariscadora levase unha PDA consigo para declarar as capturas ao final do día. E alguén lles explicou que toda esta xente, a través das cofradías, hai un punto de control que permite facer unha trazabilidade perfecta do que desembarcan, se se desembarca, ou do que aportan ao final no punto de control, persona por persona e diariamente, co cal pode seguir de forma agrupada tendo ese control sin perder un ápice da trazabilidade. Pois explicar isto non foi doado, porque claro, eu podo entender que haxa rexións onde isto non se fai así, ou non se fai directamente, pero aquí levamos moitos anos, e cando digo moitos anos, décadas facendo co concurso decisivo das cofradías. E eu, o último tamén era o recoñecemento formativo profesional e a capacitación. Non vos vou falar nada de todos os cursos que se organizan a través das cofradías ou da mesma formación que poden ter os seus empregados. E, que? Deixasme falar un poquinho máis. Aquí non temos Blue para poñer. Sí. E eu creo que todo ese concurso importante destas tarefas que se foron cumprindo nestes 5 anos, algo máis de 5 anos, eu creo que é fundamental recoñecelo se queremos afianzar ese papel de economía social, que ten, como decíamos, un valor social máis importante, por iso leva ese apellido. E, ademais, isto ten moito que ver con esta consellería da que eu formo parte nos últimos 15 anos, primeiro con Rosa Quintana, pois, durante máis dunha década, e agora con Alfonso Villares, pero eu creo que isto ven sendo os que pasamos tamén polos concellos, sabemos que o concello é a primeira institución por cercanía e que todas as demandas vayan a onde vayan despois, pasan por ali. Pois aquí, normalmente, vos sabedes ben, hai moita xente vinculada ás cofradías, o primeiro punto onde se demanda é a consellería. E eu recordo moitas veces a frase, en moitas reunións, e dice, pero isto non é unha cousa nosa, e dice, bueno, pero tú eres a nosa conselleira. E Rosa escoitou eso centos de veces, porque despois había que ir a Marina Mercante, o ISM, a Autoridade Portuaria, fose donde fose, a cousa pasaba sempre pola Consellería do Mar, e iso fala ben de quen ven ca proposta e de quen axuda a levála a cabo, co cual tamén permitideme que nos poñamos tamén unha medalla, porque ás veces tamén é bon recoñecer ese traballo. E entramos na parte da cogobernanza, que ten que ver moito con esa economía social. A cogobernanza é facer as cousas en conxunto, ás veces estando de acordo ou non, pero sempre aportando cada unha a súa proposta e a mellor solución para os males que poida ter presentes ou futuros este sector.
Falo de cogobernanza porque é a participación no Consello Galego de Pesca, prácticamente, ou máis que prácticamente, o 45% dos representantes que hai no pleno son vinculados ás cofradías. Non vos falo solo de artes menores, de marisqueos, sino tamén moitas veces da propia representatividade que poden ter as federacións que representan as cofradías. E iso dá un número importante de persoas que forman parte dese pleno e que teñen voz e voto no mesmo, porque creo que é importante subliñalo. A segunda, a participación, decía antes, nos consellos consultivos que ten a Comisión Europea para escoitar. Bueno, iba a dicir para oír, pero o problema é que moitas veces o EMPA non escoita. Pero é importante subliñar que ali todas as federacións teñen presencia nas augas que temos competencia, eu creo que é fundamental. Ou de cuestións máis recentes como a participación en Redemar, que eu creo que é importante ver ese traballo en común entre científicos e sector, porque é fundamental ter a aportación de ambas partes, e creo que tamén ten que ser postas de relevancia, ou a participación normativa. Sempre poño un exemplo moi bon de principios do primeiro mandato de Rosa Quintana, cando se renova o decreto de artes e aparellos, e Pablo Fernández Asensio, naquele momento director xeral de Pesca, mantivo 50 reunións, pero non é dicir 50 como un número, dice 50, cando vea 100, centos non, 50 reunións co sector para definir o decreto de artes e aparellos. Eso, paciencia tiñan ambas partes, pero quer decir que a participación e a defensa dos intereses, porque ao final defendes un método de traballo para ben e para mal, e quérelo plasmar nunha normativa, porque o mellor para todos é que aqueles que se suxeiten á normativa están o facendo ben e permite segregar esa xente de quen non o fai. E, por último, que vos vou a dicir dun dos últimos fitos, a Lei de Ordenación e Xestión Integral do Litoral de Galicia, donde o propio sector foi fundamental para a súa definición e no empuxe para a súa aprobación e, sobre todo, non hai que esquecelo, que é unha lei refrendada polo Tribunal Constitucional. E eu creo que demostra que cando se xunta a administración, os investigadores, porque tamén en materia de leis hai investigadores. A ciencia non é só ciencia que se fai nun laboratorio. Ás veces os laboratorios tamén son de ideas e neste caso de propostas normativas. E eu creo que iso tamén certifica o papel importante das cofradías. E vou rematando. O máis importante desa cogobernanza, o día a día. Eu non sei... Dos que estades aquí, posiblemente máis do 70% tedes os nosos teléfonos e máis ou menos unha vez ao mes, de vez en cando ainda vamos tendo, ainda que seña por WhatsApp, vámonos entendendo e vamos falando, pero esa tamén é a ecogobernanza. E podo poñer un exemplo, cando Rosa Quintana asume Medio Rural e Mar, tiñamos un día, eu que daquela era xefe de gabinete, contabilizamos o número de xuntanzas e ou visitas que fixemos en cada unha das partes. E tiñamos daquela, o ano puido ser perfectamente o 2013, algo así como 490 nun lado e 498 no outro. Ainda non fomos aparellando e bastante ben. Pero é que iso quer decir que todos os anos se celebran non menos en toda a Consellería, é dicir, desde o Conselleiro, direccións xerais, pero con representantes das cofradías, por unhas labores ou por outras, non menos de 1000 reunións. E iso, temos que darnos conta, reunións, visitas, encontros, é dicir, algo onde intercambiamos pareceres, unhas veces de mellor tono, outras veces de peor tono, pero tamén non todos os problemas son iguales. Pero eu creo que iso tamén dá lugar a falar desa cogobernanza. E que vos vou dicir? Eu creo que o mellor exemplo de cogobernanza son os plans tanto de marisqueo como de pesca, e que supoñen poñer de acordo a moita xente. Unha vez dicía nunha charla parecida a esta, que só temos que coller o exemplo de o que supón organizar a 600 persoas para facer a mesma cuestión ao mesmo tempo. En Galicia se non é fácil, salvo para ver a panorama,
ir a comer un churrasco ou mariscar. Tamén vale, pero ahora que ten un precio un pouquinho máis alto, casi churrasco era unha cousa... Pero imaginádevos baixar todos ao mesmo tempo, á mesma ou a diferente playa, ca mesma marea, cos mesmos kilos, e que non acabemos todos a paus uns a outros. Eso ten ese traballo previo. E repito, 292 plans, 97 de marisqueo xeral, 169 de recursos específicos e 26 plans de pesca entre plans de xestión e plans experimentais. Eso ten un traballo inxente antes, previo, durante a negociación e durante a execución. E eu creo que é o exemplo claro de como facer a cogobernanza. E ademais non é que o digamos nós, que vamos a dicir nós do noso traballo. O noso traballo para un sempre é o millor. Pero é que hai pouco, bueno, hai xa un par de anos, vía nunha noticia un titular moi bon que dice que a xestión da pesca costeira artesanal e do marisqueo en Galicia era exemplar para todo o mundo, non o dicíamos nós. Decía aí o responsable dunha ONG ambientalista, non radical, pero sí ambientalista, que nos poñía como exemplo ante todo o mundo. E iso eu creo que cando falan ben de ti os que non son da casa, pois ten tamén valor. E ademais, todo ese traballo que concentran tamén as cofradías en cuestións como plans ou proxectos de asistencia técnica e vigilancia, a regeneración, 214 expedientes vinculados con estas tarefas, 214, non é unha cuestión menor tampouco. E ademais, e falaba antes dese valor social que teñen as cofradías, ese papel de xestoría, entre comillas. 3.104 expedientes de axuda en 2003 en 25 liñas diferentes. 3.104. Eu estou seguro que deses 3.104, máis de 2.500 pasaron polas cofradías. E iso é unha cuestión que tamén fala moito e ben desa tarefa de cogobernanza, pero sobre todo da tarefa das cofradías. E que non decir despois das múltiples peticións que tramitamos dentro da Consellería, pero que supoñen exemplos de ordenación do propio sector e de xestión, cambios de modalidade temporal, cambios de porto base, agora estou acabando, Celia, xa é a última línea, solicitudes xerais e demais, 3.709 no ano 23. E todo iso normalmente leva, antes de chegar a nós por rexistro, o sello dunha cofradía. Se ese traballo non o fixesen as cofradías, dudo moito que ás veces a masa crítica que puidéramos ter en sitios non urbanos permitisen ter unha xestoría que o puidese facer. E, home, nos mundos digitais todo é máis fácil. Ter que desplazar outro sitio para facer unha tarefa que ahora mesmo fan as cofradías, creo que tamén indica a capacidade de xestión que teñen, a capacidade de fixar unha actividade e, consecuentemente, población en moitos sitios. Co cal, eu creo que o que temos que decir é que é moi importante que Galicia sepa amar, pero é moi importante que as cofradías sigan cumplindo anos. Eu supoño que os próximos 100, Juan, nosotros igual xa non estamos aquí, pero para quen esteña, eu estou seguro que a mellor base que lle pode quedar para chegar aos seguintes 100 son estes 100 e, sobre todo, o momento actual e ese traballo actual que ten que ver con que son entidades fundamentais para a xestión, a ordenación do sector marítimo pesqueiro en Galicia. Moitas gracias. Baixamos. Baixamos. Aquí nos vamos. Eu creo que Celia, Antonio, alá por o 2038, calculándolle a edad que ten, a podemos prematricular na Facultade de Ciencias Políticas.
gustaríame vela con algún profesor, tipo Miguel Bastos, que non sei se sigue dando clase en ciencias, pode ser un espectáculo. Pode ser un verdadeiro espectáculo. Bueno, pois para continuar con este primeiro seminario, a continuación, a ponencia a cargo de José Antonio Pérez Sieira, presidente da Federación Galega de Cofradías de Pescadores, ca presentación de Fidel Reiriz González, vicepatrón da Cofradía de Carreira e Aguiño, ca ponencia o futuro das cofradías de pescadores de España na Europa actual. Hola, bons días a todos. Ahora vais a dirixir a vos, José Antonio Pérez. Bueno, de sobra é conocido por todos, é o patrón maior da Cofradía de Ribeira, e ao mesmo tempo tamén é o presidente da Federación de Cofradías de Galicia, de Cofradía de Pescadores de Galicia. Bueno, deixo-vos con ele. Bueno, eu vou me poñer de pé, mellor. Bueno, pois, buenos días a todos, ou buenas tardes a casi. Eu non quería empezar a miña intervención sin felicitar a Cofradía de Aguiño, non? Como presidente da Federación Gallega, pois quería felicitar a Cofradía de Aguiño, hoxe, non solamente a Cofradía, ao patrón maior, aos seus cabildos, xunta general, senón a todo Carreira e Aguiño, non? A todo o que se dedica ao mar, máis ben, que non se dedica, porque aquí vivimos todos, todo o pueblo, vivimos do mar, non? Todos directamente ou indirectamente, pero é así. Os meus parabéns, de verdade, da Federación, un orgullo para nós, pois que, como sabedes, nós onte cumprimos 20 anos a Federación. Como dixía o noso director, por eso o fixen, porque xa non vou durar. Fijo, nin a maioría. Entón aproveitaremos de ir de 20 en 20 daqui para adiante, non? E bueno, pois nada, pois... nós máis ben, eu queria falar, parece que vou ser a oveña negra do discurso hoxe, porque vou falar casi ao contrario que dixían os meus compañeiros. Vamos a falar máis ben da evolución como vai indo a flota esa, non? A evolución da flota, como sabemos todos, é claramente negativa, é dicir, estamos perdendo barcos todos os anos. Se consultamos na página do Ministerio, pois veremos que é unha evolución da flota española, é máis en Europa, desde o ano 2010 hasta o ano 2023, é aí onde se van a ver as estadísticas, non? Onde máis ben se estamos vendo a disminución que está habendo. Nestas 5 primeiras, dispositivos que vos iba a presentar, xa varín todo, non pasa nada. Bueno, pois nada, é o que vos queria dicir, non? Mais ben, está moi pequeno, pouco se vai a ver no que sacamos, pero vou a seguir referindo. Nestas 5 primeiras diapositivas pódese ver a evolución claramente, non? Vemos como no 2010 en Europa había 83.830 barcos, e no ano 2023 había 70.474. Unha reducción de 13.356 barcos. Se iso o trasladamos á flota española, vemos como no ano 2010 había 10.847 barcos e no ano 2023 había 8.549, cun descenso de 2.298 barcos. E se vamos á nosa comunidade autónoma, vemos como no 2010 había 5.106 barcos e no 2023 había 4.198, non? Con un descenso de 908 barcos. Pero si a partir disso, como se ve no... Como vai... Nada que ainda que yo diga aí casi non se ve, que está moi pequeno. Vou volvendo eu mellor. Pero se nos vamos ás descargas, a parte da disminución do que é a flota, do que son os barcos, en descargas en euros a cousa cambia. Vemos que dos 2.822 millóns de euros do 2010 pasamos a algo máis de 2.000 millóns. Dunha facturación
de 768.000 toneladas de descargas no ano 2010. Pasamos a algo máis de 800.000 toneladas. No ano 2022. Aquí non temos datos recientes. Non temos datos recientes deste, pero bueno, o cálculo máis ou menos é unha pequena variación nos cálculos, non? Isto quere dicir que aínda que os barcos que van a menos, a eficiencia pesqueira é superior ao descenso dos barcos. Con todo isto, no informe Sofía, que foi publicado recentemente, faise un repaso xeral da pesca e a acuicultura no mundo. Destaca o aumento da acuicultura e o estancamento da pesca, debido, sobre todo, a restriccións medioambientais nalgúns países que están competindo no mercado con outros países que non son tan estritos neste eido. Unha cousa que acaba de destacar neste informe, no informe Sofía, hai varias cousas, non? A primeira que é a previsión de capturas vai vir dado por varios factores, incluindo, como sempre nós, a sostenibilidade, as políticas pesqueiras e o cambio climático. No segundo, faise fincapé no aumento que se vai a producir na acuicultura. Xa se está mostrando nos gráficos que hai neste informe. Según este, por primeira vez, a produción da acuicultura superou a da pesca. Datos constatados que se están vendo que está pasando, non? E no terceiro, a sostenibilidade vai a ganar terreno e debemos subirnos a bordo. As marcas son unha garantía e debemos de implementar a nosa propia unha marca nosa propia e cunha propia solución. O impacto do cambio climático. Este cambio afecta os ecosistemas marinos e, polo tanto, as especies, facendo que estas se desplacen e teñamos que cambiar cousas que non pensábamos. Pero, por primeira vez, os coñecementos empíricos dos nosos antepasados empiezan a non servirnos. E, por último, no quinto, as políticas e a regulación xogan un papel importante na sostenibilidade da flota, aínda que a PPC ten tres piares, o medioambiental, o económico e social, que ten demostrado escorar máis hacia a parte medioambiental que calquera das outras dúas. A pesca ten futuro. Mentres que teñamos mar, haberá pescadores. Agora, é cousa nós saber como o conservamos. Debemos de facerlle entender aos políticos e á sociedade, en xeral, que os maiores interesados na sostenibilidade somos a xente do mar. Diso vivimos nós e as nosas familias. E está nas nosas mans darlle un cambio de rumbo. Vivimos un momento de cambio e iso significa facer moitos sacrificios. Debemos estar atentos e ser fortes. Ao mesmo tempo, depende de nós o facer medrar o sector. Temos que falar en positivo. De outra forma, nadie vai a vir a un sector que está esmorecendo e ao mesmo tempo debemos ensalzar as cousas boas e fermosas que ten a pesca. Di un antropólogo da Universidade de Sevilla, David Florido, que pescar é moito máis que sacar peixes do mar. Esta frase temos que gravala na nosa mente e meterlla nos miollos a todas aquelas persoas coas que temos relación e divulgalo entre aquelas outras que nos escoiten. Solo así preservaremos a pesca, as zonas pesqueiras e a forma de vivir daqueles povos que viven da pesca. Nadie se imaginaría Ribeira, Aguiño ou Fisterra por poñer tres exemplos se non foran povos pesqueiros. A pesca ten futuro e nas nosas mans está a posibilidade de facelo real. Estou convencido de que o faremos entre todos e con toda a xente do mar. Levamos 100 anos facendo e facerémolo outros 100 anos máis. Debémoslo aos nosos predecesores e tamén ás futuras xeracións. E nada, isto era o que vos quería facer no ponente. Ahora que si vos quería contar unha pequena anécdota, non unha pequena, senón que a pelea constante que temos desde hai moitos anos, desde a administración, desde os nosos
políticos, dos nosos xente que temos en Bruselas, todas as cofradías, todos os mariñeiros, o que é a palabra cofradía. As palabras cofradías, os que somos, a pelea que temos constante. Solamente porque nos reconozan en Europa, que nos reconozan como OPEs, como organización de produtores, que hai que reconocer. Non temos nada contra as OPEs, ao contrario, estamos no servizo delas e seguramente se irán facendo máis, cada vez máis, o que poda, o que reúne os requisitos. Pero o que sí que temos que conseguir, é con esa pelea constante, que sí o estamos facendo. A mí me tocou estar en Bruselas con Antonio, mandado por Rosa, e por outras consellerías, e sí que temos debatido moito ese tema, non? O outro día tivemos unha reunión en Madrid que pensábamos que tiñamos a cousa como esta. Extrañoume que nos chamaran a toda España para ter unha reunión por isto. E se nos dixo, bueno, pois que eu preguntei, de que vai a reunión? Pon orden do día? Non pon, non ponía, non? Era para falar das cofradías. Nos pensábamos que era polo reconocimiento, por fin conseguimos. Entón, nós a chegar ali, o primeiro que se nos di é que xa estaban cansados que en Europa lle chamaran a atención que pasaba cas cofradías, principalmente en Galicia, non solamente en España, que senón, principalmente en Galicia, non? E claro, deben de estar machacando vivos, será seguido cas cofradías, que xa estaban un pouco cansados. Pensaban que nos iban a dar un reconocimiento e foi unha equivocación. Ao contrario, querían que as cofradías nos fixéramos ao pés. E iso, eu dixen ben claro que os cantos de presidente non se vamos a facer. Nos vamos a pelear polas cofradías, porque teñen que reconocer que das 63 cofradías que hai en Galicia, máis da mitad non van a cumprir os requisitos, quedarían fora. Barájanse moitísimas posibilidades, de nos xuntarnos unhas con outras, ainda na nosa mesma, para nos aturarmos uns aos outros e conseguirmos as cousas nos corta de traballo, agora que nos xuntemos 4, que cada unha ten a súa característica de traballar a súa maneira, da súa forma de ser e de todo canto hai. Bueno, pois iso é casi imposible. Nós, de momento, que conste que Bruselas lle pasou a bola, como digo eu, lle pasou a bola ao noso goberno, ao goberno español. Dixo que si que o miráramos, que o miraran ben, que se eles o aceptaban, que se podría facer. De momento non foi así, porque tamén xa están cansados nós, tuvemos ocasión de darlle moitísimas explicacións sobre a cofradía, como somos, por videoconferencia, en persona, e reconocen que somos unhas entidades organizativas, que temos gestión, temos congestión, temos comercialización, que outros non teñen, e bueno, só nos falta ese pequeno reconocimiento, e vámonos a seguir peleando, contando co vosso apoio, Noel, Rosa, e todos, ca xente do mar e cas cofradías. E simplemente isto. Moitas gracias por todo. Bueno, agora chegou o momento dunha charla coloquio, pero nos falta 2 minutiños para arranchar aquí un pouquiño. E agora que desto de arranchar un poquinho as sillas, pero fixémolo rápido, pasamos a charla coloquio, unha palestra, cos ponentes, relatores, participantes neste primeiro seminario. Por favor, pido que suba ao estrado Daniel Bravo Cores, Antonio Basanta Fernández, José Antonio Pérez Sieira, Ciprián, que este unir? Están ben, non? Ben, perfecto. E José Antonio Santamaría, como que irades? E José Antonio Santamaría San Pedro como anfitrión, patrón maior da Cofradía de Aguiño, de Carreira e de Aguiño. E, por suposto, esta charla coloquio ten que ter un moderador, e non encontramos outro mellor que Ramón Ares, Moncho Ares, delegado de La Voz de Galicia no Barbanza.
Bueno, antes de nada, quixera felicitar aos responsables da Cofradía de Pescadores de Aguiño, aos socios das Cofradías de Pescadores de Aguiño, a xente toda de Aguiño, por este século de existencia, xa que se ben a entidade defende eminentemente os intereses da xente do mar, según temos visto, sobre todo ca charla de Daniela Bravo Cores, tivo un papel fundamental prácticamente na creación de Aguiño, o sea, había aquí un núcleo, pero aquel núcleo eran unhas casiñas que hoxe en día sabemos o que é, creo que é a terceira parroquia de Ribeira en densidade de poboación e tamén urbanísticamente. Botando unha ollada á historia da Cofradía de Aguiño Carreira, vemos que as súas orixes foi, como decía Daniel Bravo, Pósito de Carreira, creado tal día como hoxe, de 1924. Según un artigo que se publica na edición de Barbanza da Voz de Galicia, o Pósito tiña como fins creativos espallar a cultura popular da terra e a necesidade de defendela, xa que a carencia de escolas facía que o grao de analfabetismo fora moi elevado. Propoñíase elevar o nivel de vida dos veciños e principalmente da xente do mar, así como facer funcións de mutualismo, cooperación e difusión da cultura, e mellorar os resultados económicos, suprimindo intermediarios entre os mariñeiros e a industria. E precisamente sobre o que foi, o que é e o que pode ser ou o que debería ser esta cofradía e as súas homólogas de toda España, pero especialmente de Galicia, imos dar paso á charla coloquio que xa coñecen os presentes, pois xa se foron presentando ao longo da mañán. En un primeiro lugar, despois de escoitar a Daniel Bravo e de escoitar tamén ao patrón maior, en ese repaso histórico, o Pósito e a cofradía inicialmente tiña un carácter social de defensa, además de defensa da economía dos produtores, tiña un impacto social moi importante, na educación, na sanidade e tal, e a mí, non sei, dá má impresión de que todo eso se perdeu. Quería que vos opinarades, os que sodes dirixentes de cofradías, que queda dese carácter social que tiña a cofradía? Pero o carácter social, digo, non o que relacionaba Basanta, non? Senón o carácter social anterior, o sea, de atención ao povo, porque agora dá a impresión de que agora había un pouco de espaldas ao povo e de frente aos intereses dos mariñeiros, lóxicamente. Entón, que fixerades unha valoración sobre ese aspecto. Eu creo que o carácter máis ben levaron os tempos, non? Os tempos dan e marcan un pouquiño, o que a historia marca un pouquiño as maneiras de actuar. Nós, como cofradía, pois sempre estuvemos aí, seguimos estando aí, ante o pueblo e ante o que faga falta, pero ao mesmo tempo, pois, hai outras entidades, outras cousas, outro que entra, que dunha maneira mellor gobernable, quizás se diga, pois desta maneira pois pasan as administracións a levar algo que nos realmente no seu día sí que supemos desempeñar porque non quedaba outra, pero agora realmente pois eu creo que non estamos de todo preparados nestes tempos, tal o que se nos exige neste tempo, pois poder realizar estas labores. Home, eu creo que agora antes había tempos moi difíciles, non eran os tempos do agora, pero a xente era moito máis unida porque era unha necesidade moi grande de sustraer alimentos e poder alimentar as familias. Hoxe en día abarcouse moitísimo máis porque o que non se defende nun pósito así busca traballo ou en outras empresas ou fora, unha mercante ou donde sea, non? É moito máis cómodo, por decir unha cousa. É certo que agora tamén o temos moito máis difícil porque é moi fácil gobernar cando ti tes diñeiro para repartir. O mal é cando ti non tes que ofrecerlle aos teus. Estamos pasando con marisqueo, que nos morreu o marisqueo que as aguas dulce, non tes que darlle un mariscador e dicille, é moi elástico dicille, pois vaite aquí, eu collo un kilo, pero se non me dá para manter a familia. É co peixe igual, se non tes cuotas para pescar, os barcos teñen que amarrar, non poden subsistir. Entón é moito máis enfado entre nós mesmos, cada un búscase a cousa máis individual, e digo que eso está pasando. En todas as entidades, non un así, outro non. Na maioría, cando non hai donde hai para repartir, non repartir miseria, sino repartir que se poda vivir tranquilamente, dignamente, aí é onde veñen os problemas. Por eso, antiguamente, non había tantos problemas en ese aspecto, porque había moito máis pesca, había moito máis de todo, polo menos traballabas, ibas ganar, estabas en destino, pero agora é moito máis difícil, non? A gobernanza.
houve tamén etapas de esplendor económico e tampouco se había moita implicación social nese sentido. Digo, o sea, propoño, o sea, que entonces cando a economía estaba moito mellor, ese aspecto non debería influir especialmente, non? Non debería, porque cando a economía vai ben, normalmente vai todo sobre rodas, todo vai rodado. O problema é cando a economía non vai ben. Aí é cando empezas, cada un pensa de unha maneira diferente, cando un pensa abandonar máis ben as súas funcións e di, bueno, pois eu aquí como non son capaz de manterme, pois abandono aquí, quedas el solo ou quedas o outro, aí onde veñen os problemas. Iso é o que estamos vendo nós. Tamén a capacidade de adaptarse ás circunstancias conta moito. E poño un exemplo, na posguerra, que foi probablemente a época máis dura que atravesou o Xito na súa historia, nun país arruinado pola guerra, feito escombros prácticamente, foi cando o Pósito de Aguiño alcanzou o maior nivel de ingresos, curiosamente. Poño unha comparativa. Cando se fixo o primeiro muelle de Aguiño, 140 metros de largo, costou 123.000 pesetas. Cando se fai o arqueo para pasar ao Pósito que faría, tiña nas arcas o Pósito 39.000 pesetas, que era unha fortuna, nunha época tan difícil. Probablemente aí hubo un factor de xestión, probablemente non seguro, non? Incluso o presidente do Pósito daquela invitou unhas copas a todos os asociados polo ben que iba a sociedade, non? 39.000 pesetas en moitos casos. Era casi unha terceira parte do que había costado o muelle, non facía tanto. Aí hai unha adaptación, non? Sí, é unha evolución, decía o patrón. Eu creo que a medida que vai avanzando o estado de bienestar e digamos que a estrutura da administración vai facéndose cargo de certas prestacións que antes tiña a cofradía, vexase a prestación dos servicios sanitarios ou da escola ou do que fose, pouco a pouco vaise facendo cargo e vaise liberando desa carga. Tamén é certo que cunha contraprestación económica que ben decía o Rui, antes por idade non o vivín, pero a bella costumbre de escoitarlle a meu pai cando andaba a mar, tú ganabas unha peseta era túa. Claro, os impostos non pagábamos o mesmo nivel de impostos, non tiñamos o mesmo nivel de servicios. Ao final prestábase dunha maneira paralela a través destas entidades o que reforzaba o seu carácter, pero creo que o nivel económico, eu creo que todos eses cambios pouco a pouco hai que irse adaptando, porque ademais a principal fórmula de ingresos normalmente das cofradías provén da compra e venta de peixe, co cual se o mercado cambia necesariamente hai que irse adaptando, porque senón é moi difícil sobrevivir. Pero o que decía, o que se falaba aquí do remanente, eu só recordo que cando unha cofradía de Burela deixou de efectuar as ventas de peixe, había 400 millóns de pesetas daquela, 2.400.000 euros na acta de arqueo no momento de deixar as ventas. 2.400.000 euros era o que tiña de remanente na acta de arqueo o Concello de Xove, que percibe directamente os ingresos da Alcoa. Imaginadlos. É dicir, casi tiña máis potencia económica a cofradía de Burela que o Concello de Xove. Bueno, que o de Cervo seguro que sí, que nosotros encontramos unha deuda abismal. Pero ese tipo de cuestións eu creo que dá exemplo da capacidade económica. E é certo que o mar sempre ten os seus momentos de dificultade, vaise sobrepoñendo moitas veces simplemente con cambio. Eu simplemente tamén sempre lles poño o mesmo exemplo. A Costeira do Bonito antes era un punto forte da economía, polo menos no norte de Galicia, e hoxe prácticamente todos eses barcos se dedican á pesca co palangre de superficie. Non digo ahora mesmo que está o espada a 4 euros, pero co peixe espada nun precio normal, a facturación dos 70 ou 80 barcos que se dedican a esa pesquería é superior a toda a Costeira do Bonito, pero vamos, de lonxe, nos mismos 3 meses. E iso tamén é un pouquiño a adaptación ao sistema e un pouquiño tamén ver como podemos non desengranar da sociedade
porque creo que a representatividade que teñen e a capacidade organizativa ten que ter o seu reflexo tamén social, e eu creo que esa capacidade de non desengranar, de estar vinculados aos principales procesos sociais, polo menos nos portos de mar, é fundamental, e aí é unha tarefa tamén pois, que en moitos casos se está facendo, e eu creo non é aquela economía que había en Aguiño, en Ribeira, cando era do canto, Dios mío. Onde vai aquilo? Porque calquera mariñeiro, non dixo patrón ni motorista, se comprou un piso, ou se fixe unha casa, ou se comprou un coche, ou calquera cousa. Agora, con tanta modernidade, con tanto avanzado que estamos, é para comprar un patín, costa traballo, é traballando horas e horas. É que é a realidade. Iso está aí. Home, os que éramos rapaces, home, eu pensei con 15 anos, como a maioría dos que están aquí, é a economía que había. É o primeiro que facía, eu xa vivía co quiñón, solo co quiñón, compraba unha moto, outros días lle cambiaba o tubarro, era o que había, pero era así. E hoxe en día, nada. Vai botar os reis aos rapaces, outro traballo. É verdade. É verdade. José Antonio, tocastes un tema que é o de, bueno, típico, que fai moitos anos que se ven escoitando que as cofradías son un anacronismo no contexto europeo. Vos que estades no Allo, creo que conocedes moi ben o tema e tal, pero o que quixera é que explicarades un poquinho de forma máis didáctica que é o que quere Europa exactamente. O sea, que quere Europa que as cofradías? Por que non entran as cofradías no contexto europeo tendo en conta o que foron e o que son? Podedes explicar un poquinho, pero de forma máis didáctica. O jefe ou consorcio, calquera, pero o jefe sabe ver. Eu creo que máis que anacronismo, eu creo que é unha circunstancia especial. Anacronismo, se nos vamos ao anacronismo, hai veces, eu escoito, ás veces, son un gran ointe de radio, por costumbre familiar, e hai non moito escoitaba un debate donde se decía que a Constitución do 78 perdía vigor e que estaba atrasada. Só hai que ir ao exemplo británico, que sin Constitución e con normas de hai casi 700 anos siguen vixentes e siguen funcionando. Home, tan mal non lles vai. Eu creo que o sistema de funcionamento das cofradías, por analoxía, non? A moitas outras entidades, e no caso das OPEs, que é paradigmático, e ademais falaba o Rubio antes, se lles pide un plan de produción e comercialización, é basicamente o que fan as cofradías de forma diaria, é dicir, tú tens que organizar unha produción dunha forma planificada, en conxunto ca administración, e aqueles que teñen lonxa, pois teñen un plan de comercialización fundamental. Agora ben, hai outro tipo de cuestións donde temos que ser conscientes, e eu creo que falaba agora tamén co patrón de Portosón, e hai unha cuestión que temos que ser conscientes, e teñen que ser conscientes. Eu só fui un socio de Burela e de Celeiro, pero temos que ser conscientes os socios, teñen que ser conscientes os socios que ese tipo de servicios que presta a cofradía, si se buscan fora, van a ser moito máis caros e non van a ser tan especializados, porque, como repito, en moitos sitios non hai masa crítica social ou económica para manter unha serie de prestacións a través de entidades privadas, porque unha consultora ou unha xestoría para levar 4 expedientes non está aberta. Sin embargo, a cofradía está aberta todos os días para levar 4 expedientes ao ano. E iso ten un coste. E costanos moito, eu entendo que é difícil, ás veces, facer ese desembolso económico, pero o retorno é fundamental se queremos que funcione. Ou pagar unha cuota adaptada. Aí ben non moito, pero alguén me dicía que a cuota anual non superaba os 15 euros, en algúns casos. 7 euros. Por 7 euros, eu casi vou recordar aquel dito daquel que se encontra, vai pagar unha misa en San Andrés de Teixido e pide o cura 10 euros. E dice, como 10 euros? E o cura de Cedeira cobroume 3, e dice, ha de ser boa a misa por 3 euros. E aquí igual. Que servicios queremos por 7 euros anuales? Se depois vamos ao cine e pagamos 15 de entrada. Entonces temos que ser responsables tamén co que temos entre mans. Non é unha cuestión só do patrón maior ou do cabildo. Eu, desde logo, se tuvera que estar representado,
prefiero que estar representado por unha entidade con capacidade para actuar e non que teña que deixar de ir aos sitios porque non teño con que ir. E, sobre todo, cando tramito algo, prefiero que mo faiga, e digo tamén desde que recibe os expedientes, ás veces notas moito cando é e cando o fai personas que saben a personas que tratan este expediente o mismo que se foran dar de alta un coche. Temos un sector moi específico que necesita dun conocimiento específico. E iso, como a todo, hai que pagalo. Porque gratis non é. E ademais a xente das cofradías teñen a mala costumbre de comer 3 veces ao día. Entonces temos que ser consecuentes co que temos. E tomo só 2 segundos para explicar o da Unión Europea ou do marco decisorio europeo. É certo que o noso sistema de organización e verbigrate en Galicia en torno ás cofradías é difícil de entender, pero tamén porque entender o volume socioeconómico que ten o sistema marítimo pesqueiro en Galicia é difícil de entender. O outro día tiña un dato: Finlandia ten 619 pescadores censados. 619 pescadores ten a cofradía de Cambados. Perdón. Prácticamente. Entre a flota, empezamos a mirar a illa, que prácticamente non é. Entonces eso, cando che dice, no, é que Bélgica ten 56 barcos no seu censo. O sea, porque 56 barcos, joder, eu quero que veñan un día ao testado. Entonces, ese tipo de cuestións teñen que ir conforme a dimensión que ten. A administración estatal pesqueira de Estonia ten 4 funcionarios. De Estonia. Ten os mesmos funcionarios dedicados á pesca que ten a rexión da Junta, que ten a administración da Junta de Extremadura. Vivímoslo cando alguén se empeñou en que tiña que representar as comunidades autónomas no Consello de Ministros de Pesca en Europa, Extremadura. Non podía ir Galicia, pois non sei por qué, porque ademais efectivamente, non vamos a ir, pero era así. Entonces, cando vai dicir, mira, e con que nos poñemos en contacto? Co jefe de servicio de pesca fluvial. Claro, agora explica tú, hai señor que ten que ir a Europa a defender que supón todo isto. Nos perdemos. Entonces eu creo que Europa o que necesitamos é máis presencia, a xustificación da importancia, a xustificación argumentada, porque o número moitas veces non dá esa capacidade por si mesma, pero cando se argumenta, cando se exemplifica, eu creo que é das cuestións que se poñen encima da mesa e que, mal que ben, se poden ir adaptando. Antes falaba do reglamento de control co tema da notificación das capturas, pero seguramente o geoposicionamento tamén lle dicíamos que, mire, cando salen todos traballar ali en Noia, vai ter usted 800 puntos metidos en un kilómetro e medio cuadrado e vai aparecer un punto solo. E depois empeza usted a discernir cal é cal. Claro, e iso que non vai a controlar? Claro, entonces agora, entre Europa que xa deixa a posibilidad de flexibilización e a flexibilización que pode facer o Estado, xa empezan a pensar e dicen, bueno, pois para barcos que non saian de augas interiores sempre, vamos a ver como somos capaces de facer unha exención. Claro, ao final caemos da burra, pero eso exige de moito traballo e de mandar moita documentación e de simplificalo e de documentalo técnicamente tamén por parte da administración. Leva tempo, sí, porque ás veces explicarlle a alguén que non sabe ou que non ten a imaxen non é fácil, pero se non é por convencimiento que seña por aburrimiento. Bueno, parece moi entender antes, José Antonio, que tamén falabas de concentración de cofradías, non? Pero algo así, de nincha. Sí, porque hai unha característica que son nas OPs, que tes unha serie de requisitos que che manda a Comunidade Europea que tes que cumplir para poder ser OP, e tes que cumplilos. Entón, claro, dentro destes requisitos, unha cofradía pequena que non ten ingresos, que non ten cuota, como decía, 7 euros, ou 20 euros, 30 euros, ou pon 1000 euros de cuota, ou non chega para cumplir cos 20.000 euros que che fan falta, para teres, según os socios que teñas. Se estás moi poucos socios, xa non che dá moito que poñas. Entón, esas normativas, para unha cofradía nosa, se intentas facer un esforzo o primeiro ano, cadas a pecar no segundo que non cumples a normativa, tens que devolver todas as axudas que antes recibistes dos 5 anos anteriores.
E iso, bueno, eso xa é ruína total. Eso xa non sería. Entón, claro, nós non entendemos, e non nos cabe, mira que nos explicaron, cansan de explicarnos como é o sistema. Pero nós non entendemos por que en Europa, en Bruselas, non din pois OPs e cofradías. Porque somos máis que eles, e os OPs copiaron das cofradías. A prueba que xa saiu 100 anos. E unhas máis, o que por aí. Entón, por que? Eu a veces penso, pero bueno, son cousas tonterías miñas, penso que se seguro, porque o único sitio onde hai cofradías é en España, 222 en España, pero se fora en Francia ou fora en Italia ou fora por aí, se cada tiñan aprobado. E iso é o que non me entra a mí na cabeza. Por que motivo non? Que traballo lle costa poñer ali cofradías, tamén? Hai algún problema? Bueno, non reconocimiento, estamos falando dun reconocimiento como OP. Simplemente, a eles non lle causa problema ningún, e a nós tampouco nos causaría. Por iso estamos nunha pelea. De momento non conseguimos, pero na pelea estamos. E vámonos aquí facendo. Está claro. Dicía Daniel Bravo na súa exposición que afortunadamente aquí creáronse 4 cofradías, afortunadamente para a cofradía de Aguiño, porque permitiron un desenvolvemento moito maior e tal. E agora parece que estamos no camiño inverso, porque quere Bruselas, non? Entón, por meter un pouco o dedo na ferida, preguntaron aos dous patrón maiores se é posible unha fusión de cofradías en Ribeira. O sea, está Aguiño, está Ribeira, Aguiño e Palmeira. Ti escoita, mira. E todo seguro que se fóramos patrón maiores estábamos casados só. Eu creo que isto só comentamos precisamente a primeira vez que nos vimos como patróns, que nos conocíamos de vista e tal, e só comentamos. Nós traballamos conjuntamente as dúas cofradías fai anos. Por problemas X do que fora, volvemos a separarnos. Eu creo que esa realmente, a nivel cofradías, foi unha, non das millores, pero moi boa época, porque desa maneira tuvemos máis forza, máis sentir, máis cerca uns dos outros, e a única maneira realmente, eu creo, el tamén está seguro, e aunque digamos os compañeros, haberá opinións para todos, pero creo que o mellor é unirse. Non estou falando de unirse por entidades directamente, senón traballar sobre todo eso, traballar conjuntamente, haber unha unión entre as dúas cofradías. E despois, porque estábamos falando do tema de Europa, eu ao mellor son moi claro, son demasiado claro, pero que eu creo que é o pesar de moitos dos meus compañeros. En Europa, como tamén creo que dixo José Antonio Basanta, en Europa óyenos, pero non nos escoitan. Ese é o problema. Por que non nos escoitan? Está ben claro, porque temos que berrar máis. Para min é a única solución. Isto que estamos facendo aquí para min é moi útil. Hai que dar máis empuje, a conocer máis cofradías, a berrar máis. E esta eu creo que é a única maneira que realmente nos poñamos a ese nivel de decir que nós somos igual que unhas OPs. Hai que dicir moito unha cousa, que fusionados non están, pero veñen sempre xuntos, Tamén Miguel moitas veces cando van juntos dá tempo a falar moitas cousas, isto veñen de acordo seguro, pero eu creo que esa unión tamén é fundamental. Eu creo que as cuestións fora esa difusión ou non, pero a colaboración, a unión e o traballo en común, ese traballo previo que traes cando ves a administración, creo, ou cando te reúnes con outras entidades, que tamén moitas veces é cuestión de negocialo con eles, pero esa capacidade de traballo en común previo é fundamental, e iso xa fora de toda consideración, non? Pero eu creo que tamén hai que reconocelo por esa vía. E no tema das peticións, Rubio, moitas veces a Unión Europea o que trata é de uniformizar un sistema para toda Europa, e a veces todo aquilo que se lle sale desa uniformidade costalle entender que se pode integrar. No caso de Francia, porque viñan de asociacións que nunca sempre funcionaron, pasaron prácticamente dos gremios ás asociacións sin maior tránsito e se convertiron en OPs, pero neste caso no caso de Europa, claro, poñen esas normas, pois eso, 4 millóns de euros de umbral de facturación dos seus socios, 1 millón, é dicir, se é pesca artesanal, tes que ter uns ingresos mínimos para o funcionamento e un ámbito mínimo de socios. Claro, isto está destinado á uniformidade para que vaya o mismo para Suecia que para Grecia. Outra cousa é que señamos capaces de dar ese nivel en todos os puntos da Unión, que non é así, de aí que tamén teñamos un número importante de
OPEs e tamén de cofradías, e ao final a mesma función. É unha pena, como dice o Rubio, que ás veces non recoñezan ese papel fundamental, porque estás facendo o mismo traballo sin que naide cho recoñeza. E eu creo que tamén é importante ese reconocimiento. Te imaginaste a Consellería do Mar da Xunta de Galicia como a Bélgica, 56 barcos. Estaríamos todos máis tranquilos. Se repartíamos o peixe nos domos. Co que fora abrir unha porta, xa está. Bueno, as cofradías son corporacións de dereito público, como tedes dito aquí, que están tuteladas pola administración. Esta circunstancia non constitúe tamén un certo peligro para que ese control se converta en político? Isto vai dirixido a todos, especialmente a administración. Calquera controla a estes. Está todo dito. Eu simplemente digo eso, calquera controla a estes e lles dice que hai que... Bueno, home... Eu penso que non, son sabe todos por qué? maiores de edad. Porque coincide dunha forma moi diferente. Hoxe en día, se te fijas, na nosa autonomía está gobernado políticamente polo PP, pero en Madrid está polo PSOE, ou, bueno, por varios, non? Non conto todos porque senón é, pero está gobernado por varios. Entón, claro, a ti o que che poden dicir, eu como presidente dunha federación, eu teño que tratar ca miña administración, co meu conselleiro, aquí, o meu conselleiro, e terei que presentarme a ele, terei que escoitar o que ele me di, as normas, pero cando vou a Madrid, teño outra xente diferente de outro partido que me teño que adaptar. E uns vanme a dicir, oño, ti fixeste de caso aos de Madrid, e son da tal. Son os que mandan. E cando veña a Santiago, son os que mandan. E como son corporacións públicas, e nós nos debemos, pois é o que hai. Temos que tratar os problemas, os asuntos, tanto con uns como outros. E cando vamos a Bruselas, non che digo nada as trampas que nos fan. Eu vou aprendendo pouco a pouco, non? As trampas que nos fan. E o idioma propio no que falan, pois xa non é que falen en inglés ou en francés, é que ás veces hai que traducir a ese idioma diplomático que como dicía Enrique López Veiga, era moi bon porque contaba unha anécdota sempre que dice, eu escribo isto e despois me lo pasa usted a idioma de abogado. En Bruselas teñen o seu idioma propio, nós tendemos a ser moi directos e ele sempre lle dá unha volta, dá a sensación, como diría meu pai, teñen un pedir que parece que están dando. Entonces, ás veces é complicado, pero eu creo que no sentido eso, eu creo que o importante é a responsabilidade da que falaba antes tamén. Eu creo que os representantes da pesca galega teñen claro que dentro das súas entidades hai xente que opina para todos os lados políticamente. E eu creo que representalos a todos, independentemente do que penses políticamente, o importante é que traigas os intereses da pesca. Eu creo que o importante, sempre o falamos moitísimas veces, e eu creo que públicamente foi das cuestións que máis repetimos, que é importante facer política pesqueira, pero non política ca pesca, porque entonces xa non cuadran ben os obxectivos. E ademais, ao final, o que queremos, ou o que quere o mariñeiro, unha mariscadora ou un bateeiro que enseña, é ter rentabilidade por seu traballo, levar de comer para a casa e vivir tranquilo. E eu creo que eso é a razón fundamental pola que todos veñen, mira, eu veño a pedir isto e a partir de aí podemos facelo ou non, pero xa é unha cuestión de non tanto de política como de capacidade de poder facelo. E hasta aí eu creo que neso temos moita sorte tamén nese sentido. Cando queren entender, entenden. Cando chunga ata estaba comigo en Bruselas, Antonio, que fun comer. Eu fun falando marisqueo. Eu poño o mico diante, eu iba preparado, e largo lle tela marinera. E digo, mira, que na Insua aquí traballamos todos xuntos, traballábamos a Arousa, a Ribeira, todos xuntos, estamos tan apegados que soltamos de un outro. E cando acabou a intervención, eu claro, o inglés nada. Dixo o comisario de pesca. Nada, dixo, que dixo ese? Dixo que non che vese é saltar de barco en barco. Así, Estamos saltando todos, e bueno. Pero a regar non me arreglou nada, pero dixo. Avisoute. Avisoume. Pois estamos a vivir tempos de a crise das especies, estamos chamando, que non hai marisco, non hai peixe, e segundo explicastes, a principal fonte de ingresos das cofradías son as capturas, non? Entón, non sei, como estáis facendo as cofradías para sair adiante? Algúnas prácticamente están pechadas, pero vos como facedes? Pois así, o pouco que temos, ir aforrando o que podamos, dentro do que podemos. Temos a administración porque nos axuda para regenerar, para vigilancia, para asistencia técnica, é do que vamos tirando pouco a pouco. E despois hai cofradías
que só viven de marisqueo, que son os que máis malo están pasando, porque só teñen marisqueo, e os que temos a fortuna pois, de ter moitas especies, como a arrastre, como a pulpo, como a aparellos e iso, pois sempre che vai quedando algún ingreso das ventas que hai. Tanto de pulpo, pode fallar o pulpo unha temporada, pero para a próxima, pois, se abra sentola, o sea, que temos máis suerte de ter máis vendas. As outras cofradías, eu recorro todo Galicia mirando por unhas e por outras, unhas máis que outras, hai outras que non teñen casi ingreso ningún porque solamente viven do marisqueo. É certo que se está pasando mal, pero nós nunca dixemos que o pasamos mal porque non morreu eso. Se non vemos o futuro, sabemos que o que nos morreu é que vai a pasar para o ano que ven porque non temos cría para seguir para adiante. Aí é o gran problema que temos. Este ano parece que en algún sitio casi que se vai vendo, ou pelo menos falo da nosa, que se ve cría, pero fai-nos falta tempo para que creza o marisco, porque non podes ir a traballar. E, bueno, pasas moitas calamidades, moitas penas, buscando esa vida, moita xente que deixou para traballar en terra, porque non lle quedou máis remedio, porque solamente teñen de marisqueo, e outras esperando, facendo labores, esperando a que vai crecendo un pouco para ir poder sacando pouco a pouco. Tuvemos axudas tamén, hai que reconocelo, de momento non son moitas, pero os que poden entrar nas axudas, polos fondos FEMPA, por un cese de actividade, por aquel, pois, é do que temos que tirar. Outra cousa, de momento, non podemos tirar. Temos a causística que, bueno, que tampouco, pois, Madrid nos axudou en esta especie catastrófica, que se houbera metido, hoxe en día non tiñamos tantos problemas. Non lle costaba ningún traballo, porque tendo, que se houbera metido, é verdad que máis axudas tiñamos, ainda que non fora moitas máis, pero e máis non é que tuéramos moito máis cartos, senón que podría entrar moitísima máis xente que hoxe en día, que a normativa que hai do Fondo FEMPA, non pode entrar. E non solamente este ano, sino que se este ano non cumple, o ano que ven non vai a cumplir. E ese é o gran problema. E de outra maneira, sí que entraría un ano máis outro. Santa María, a vosa cofradía máis de marisqueo? Sí, tengo máis ben agora, sí, pero tengo estas alternancias, claro está, pero eu coincido totalmente co compañero. Pero, de todos modos, tamén as alternancias na nosa vida, pero temos que ter unha boa xestión dentro do que é o grupo interno da cofradía, quen di a oficina, quen di desde pasar por a oficina, os vixiantes, claro que tamén o que é o cabildo en sí, facendo unha boa xestión axuda moito, pero cando é algo natural, aí xa non depende de nós. Entonces, claro, dentro do que podemos facemos a xestión mellor que poñamos, pedindo axuda, como tamén fala José Antonio, ás administracións, neste caso a Xunta, e tirar para adiante como se poda. Nós somos os máis perjudicados neste caso no que temos. Bastante administración? Eu creo que hai varias cuestións que comentar aí, non? Eu non son quen para indicarlle a un patrón maior que ademais o fai altruistamente como gobernar a súa casa. Só faltaría. Pero hai varias cuestións que eu creo que dicía o Rubio. A cuestión da dificultade está moito máis concentrada neste momento na situación do marisqueo. É certo que, igual que como vimos noutros sectores, podes pasar unha época de dificultade que vai mellorando, o caso, por exemplo, do mexillón, pero ver tamén un pouquiño que dicía que ten outro tipo de artes. As artes menores en Galicia este ano prácticamente van na facturación media dos últimos 10. As artes menores, excluído o marisqueo. E despois, pois, influye moitas veces a operatividade da flota donde esteñan. Este ano foi unha boa costeira da anchoa, foi unha boa costeira, entre comillas, da cabala para o cerco, e iso tamén leva a que se poidan desplazar a outras zonas. E tamén influye nesa gestión, pero despois hai moitas ferramentas que se poden utilizar xa fora das axudas que desde a Administración Autonómica lles podemos achegar, e tamén outras ferramentas que podes aproveitar e que están ao alcance de todas as empresas e deben estar ao alcance tamén das cofradías como empresas, vexase ERTES e demais. Claro, o problema aquí é que se tú mandas a un ERTE os funcionarios, ou neste caso os vigilantes, e ademais o anuncias, estás jodido. Porque cando dices que estás sin vigilar, ao mellor temos un problema. Pero ese tipo de cuestións tamén deben ser aproveitadas. E dicía o Rubio, eu creo que hai unha diferencia abismal entre non ganar e perder. Casi tan grande como non ganar e ganar. Porque se ainda encima de non ingresar tes que pagar, algo estamos facendo mal. E se por un lado lles estamos axudando, ingresan os cartos, e polo outro lado teñen que pagar outro tipo de impostos que non podían ser exonerados con esa declaración de zona catastrófica, temos un problema. Simplemente, se é para mandar os cartos de aquí a Madrid, que nos avise.
pero o normal é que todos remarmos na mesma dirección e na axuda, e ás veces con decisións dese calado, que ademais eu creo que están xustificadas, pois teríamos posto máis ferramentas encima da mesa, e xa repito, se un cía e outro boga, mal vamos. Entonces, eu creo que nesa situación temos que facer que as cofradías teñan os mesmos dereitos que calquera empresa para certos apoios económicos e sociais, e eu creo que esa é unha línea de traballo, sobre todo para momentos de dificultades, porque as administracións tamén temos que estar neses momentos, moitas veces para cando vai a cousa ben, casi mellor que funcione solo, porque ao mellor tocamos e os carallamos, pero neste caso eu creo que é fundamental estar nesa vía e, sobre todo, remar acompasados, e iso eu creo que pois se pode moi mellorable ainda a actuación. No artigo que decía eu antes, que leera na voz, había unha frase que me chamou a atención, que unha dos objetivos era suprimir intermediarios entre os mariñeiros e a industria, non? E o paso á comercialización, non? En primeiro lugar, quería preguntar a Daniel Bramo se iso pasou, e depois preguntarvos aos demais se iso é posible para o futuro, o sea, que vos mesmos comercialicedes o vosso produto, do que ti falabas tamén, que era unha alternativa que estaba aí. Eso chegou a... Sí, nos primeiros meses en que pasou o pósito, da conversión do pósito en cofradía, as novas autoridades intentaron, como noutros ámbitos da economía, practicar un dirixismo económico no pósito. E concretamente o que fixeron foi suprimir os 5 vendedores que tiña oficiales o pósito en 1945 e sustituídos por un solo e pagarlle un sueldo, 15.000 pesetas ao ano, era un sueldo moi alto. Argumentaban para eso que os intermediarios na pesca quedábanse con 180.000 pesetas ao ano, que era unha cifra moi considerable, moi considerable. O experimento fracasou estrepitosamente ata tal punto que en canto concluiu o primeiro contrato co único vendedor, suprimiron o asunto e logramos a contratar os 5 que tiña antes. A veces esas medidas son contraproducentes. Desconozo o que pasou despois e desconozo o que pasa hoxe. Están eles moito máis habilitados que min para falar deso. Isto está abordado por unha parte a que a tecnología e ao mesmo tempo pois a forma de traballar para buscar un mellor rendimento directo da pesca ou do marisqueo, pois que pase un pouco por aí, que se de venta online directa, que se ten a súa parte boa, e dentro que cabe pois directamente, se indirectamente pois hai postos que están polo medio, que o que é a economía, a parte social da economía, pois que a nos non nos vai afectar tan directamente, si ao final para o resto dos compañeros do povo, da cidade, pois sí que afecta. Hai outras facetas que ao mellor agora non debatimos ni tampouco pensamos que ao mellor que xa se falou de baixar un pouco os impostos do que é o tema do peixe, para min é moi crucial, porque cando lle damos voltas ao tema do peixe, ao tema do noso sector, o noso é un sector primario. A palabra primaria parece que ás veces a tomamos en outro sentido. Quero deixarlo aí, creo que é algo moi importante que temos que mover máis. Eu son dos que dixo, antes pensaba ao contrario, agora penso de outra maneira xa. Cambiache de opinión. Cambié de opinión. Porque... no. Eu antes pensaba que sí, porque eu teño comprobado, temoslo feito moitas veces, e un dos oficios que andaba aquí a la baixura e agora era un peixe que non quer, nin os gatos, era o congrio. Claro, entonces eu sempre vendía moi barato, moitos gastos de gasolina, de carnato, chegaba ali con 1000 kilos, non jarabe. A miña me dixía, ti non vais máis ao mar, que non traes para comprar a casa, sempre levas, vale. Pero claro, chegaba, fume un día por aí, fume a Bilbao, e fume a outros sitios, e vou ao supermercado, e vio a 20 e 30 euros, e me iba un día. Eu a vender a 20 e 30 céntimos, a 5 céntimos, a 6 céntimos, a 7 céntimos, o peixe, e ali a 20 euros, eu cunha marea ao ano, estou rico, estou claro. Ai, amigo. Pero non é tan fácil, porque a nosa cofradía, non estaba eu do patrón maior aínda, pasou nunha experiencia co tema do erizo. Quixemos aquí, porque non nos pagaban nada, unha miseria, e quixemos levámoslo para Asturias.
Temos un camión, vamos vender a Asturias. Ainda está a secar ali, quedou ali en riba do muelle. Vendeuse todo menos a nós. E a Mercamadrid pasou-nos o mismo. Ou entras pola tira deles, ou ti non vendes nada ali. Ali chegas ali, ou vendo chuevo ou non vendes. Que che queda aí o peixe. Ou paga a comisión, ou se nada. E iso é a cousa máis difícil. Pasoume aí 2 semanas en Madrid. Estaba o de Baleares, o de presidente de Andalucía, mais eu. Entón fomos polo tema dos anzuelos. Un barco con 1000 anzuelos, e os míos levou solo para 2000. Imagínate un home con 8 homes con 1000 anzuelos. É a lei. Están cascando a todos. A todos. Vale, moi ben. Entonces, eu explicando que matime vivo, que non se pode vivir, con 10 palangres, onde vai un home con 15 homes a bordo, con 10 homes, con 2... Bueno, a lei é así, moi ben. Entón, dimo de Baleares. Dille, a mí ainda me sobran palangres. Eu con iso vivo e só con vivir, enseñounos unha foto ali en riba da mesa, e tiña 2 cabras, 2 jachapos espelexados, 2 moreas, e foi a can. Me dieron 300 euros. Mi madre, Dios mío, se vou como un tolo para as moreas, para eu, faime plaza. Ai, pero eles non pasan por lonja, non pasan por nada. Eles chegan e venden directamente para os restaurantes. Claro, son 4 barcos, vendedes directamente. Vente para Ribeira, que che poñen 30 millóns de kilos cada ano de peixo. A quen os vendes ti? A ver como facemos. Ese é o gran problema. Donde hai pouquiña xente, pouquiño de todo, non como o outro día. Non sei cantos barcos hai ali. O sistema, vou explicar o sistema. Ali comercializan, fixeron un OP, a Cofradía de Palamós, e comercializa o peixe que non vende na lonja. Que peixe é? Pois é a pota, o xurelo pequeno este que temos aquí francés, e máis o lirio. Entón, é un contrato cos hospitales, pero venden 80 kilos diarios. 80 kilos diarios. Pero teñen 4 empleados. Eu non vin o sistema. Por exemplo, a de Roses, a nós venderonos, bueno, pois a de Roses fixo 2 piscifactorías, unha de Lubinas e unha de Dorada. Di que teñen, fai máis de 20 anos. O patrón maior en aquel momento tuveron moito lío cos mariñeiros, pero dixo, se nas montamos nós, van as montar eles. Entón, mellor que quede na cofradía. Claro, a cofradía solo ten un beneficio, solo das piscifactorías de 1.200.000 euros. Ten 48 empleados. Pero os barcos, de 40 quedaron en 18. Entonces, fixose unha empresa de terra. Claro. Para o mar non vin ese beneficio. E despois a diferencia é que ali o peixe se vende sol. Ali todo Costa Brava, ali nós estuvamos agora fai 2 semanas, estaba aquelo de estranxeiros, pero con que teñen a residencia ali. Francia está a media hora. Todo. Non podes, o peixe ali carísimo, porque, claro, ali vimos o San Martiño, fomos a dar unha volta ali, os patróns ali por os mismos puestos que había na Plaza de Abasto, o San Martiño 48 euros, os calamares a 50 euros. Claro, por qué? Porque teñen un mercado que nós non o temos. Claro, ali un barco, nós fomos ali un barco que fai pesca turismo, e o barco traía 80 kilos de peixe, era un arrastrero, 80 kilos de peixe, que andan ali a gamba de Palamos e tal. E traía 3.500 euros. E dixía que era un día cativo. Menos cantidad, máis precio. Claro, o sea, 80 kilos de peixe, pero nós vimos ali congrios que digo así, raptes que non daban a talla. Pero se vende todo quanto hai e a unos precios increíbles. É o que se tira ao mar, é o que queren eles vender para os hospitales, para isto, para cá. Pero claro, con 80 kilos non che dá para pagar os empleados que metemos ali, Pero nós traemos 3.500 kilos e facemos 80 euros. Ao contrario. Entonces, o sistema dali para ti non podes implantar, porque ali cobran absolutamente por todo. O museo, nós temos un museo do Mar no Son, gratis. Ali veñen os colegios, ali veñen todos. Ali pagan todo Cristo. O único que non pagan son os rapaces de 3 anos. Pero nós que fomos polo gal noso, polo gal de Fisterra aquí, bueno, nós, o normal, que vas con outro gal, que vas a cofradía, bueno, pois a cofradía cobra uns 300 euros por facer a vida. Sabes aí? É que a Darna é dese fixo rico. Sí, eles gestionan, pero se queres ir ao baño pagas un euro. Na loja, porque está todo, porque aí é todo turismo, é todo... Hai unha cousa que dicía o Rubi antes, se traemos 3.500 euros ou 3.500 kilos a facemos 80 euros. Hai un pouco falaba con unha persona que dice eu necesito 4.000 kilos ao día para facer sostible o barco. Non, dice tú necesitas 4.000 euros.
que é diferente, Tú para facer sostible, eu para facer sostible un barco, eu ainda yo dicía hai pouco, eu cun kilo de sardiña como 2 días. O problema é que necesito os euros. E aí hai unha cousa. Eu creo que aquí hai dúas cuestións fundamentales, a nivel general e a nivel específico. Unha, o consumo está baixando. Necesitamos estimular o consumo. Dicía o Rubio, se hai menos impostos, tú chegas ao mercado e non é o mesmo ver o peixe a 10 euros que velo a 7. Punto primeiro. E iso eu creo que ademais está demostrado. Non conozo ningunha gestión donde poñendo unha media de 17 millóns de euros que perdería de ingresar o Estado con cargo ao IVA nesa rebaixa, pero generaría 31. Se invertindo 17 generas 31, mañá que me digan onde hai que poñer os cartos, que vou, non teño 1 millón de euros, pero un pouco que teño meto ali. Porque me vai a dar un número máis grande. Punto segundo, o tema do mercado. Está claro que se o mercado español vai para baixo, o que temos que facer tamén é buscar a maneira de exportar. E quen pode exportar? Tens que exportar cantidades, e sobre todo cantidades sostidas. E ao mellor o noso sistema, con todos os kilos que poida poñer, pon 180.000 toneladas de produto fresco encima da mesa. Pero claro, temos que contar que aquí temos flota en moitos sitios que somos capaces de aportar prácticamente 1 millón de toneladas máis. E cada un ten o seu nicho de mercado. E aí vou ca última reflexión. Decía, o mundo está cambiando. Antes, os exportadores mandaban fundamentalmente para merca, para os mercas. E era de mayorista a mayorista. Hoxe, tes unhas cadenas de distribución moi potentes que prácticamente che moven xa unha cantidade importante de todo o produto do mar. E tes que funcionar con eles. Quen pode funcionar con eles, claro, porque tes que ter, como dicía, unha cantidade sostida, e eu creo que, por exemplo, Ribeira é un exemplo bon de como aproveitar tamén esas cadenas para generar valor añadido, e onde está o propio sector presente. Pero a maiores deso, díceche que, falábase antes, tes que concentrar oferta para concentrar demanda. E sobre todo evitar, como falábamos, e antes había 2, 3 compradores e se poñen de acordo, estamos jodidos, e non digo porque se fixera regularmente, pero canto máis difícil seña constituir un oligopolio e donde teñas unha oportunidade de abrir o mercado, máis fácil é revalorizar o produto. E despois, traballar moi ben o valor do peixe en ciclos cortos. Hai exemplos en Galicia, donde a venta, e moitas veces falamos do apoio dos GALP, donde os GALP motivaron a implantación de hostelería local que aproveitan o produto local e revalorizou o resto do produto, co cual ese produto xa non tens que vendelo no outro lado, xa queda ali. E ademais ten o doble de valor, porque se tú certificas, xa non digo cun papel, pero simplemente sabendo que tú vas a comer a un sitio que o peixe é de ali, claro, se eu chego a un restaurante a Guiño e me poño unha pota de Malvinas, ahora, se me dices que o San Martiño é daqui, ou vendiche na lonja, ou foron buscar a Ribeira, hombre, pues ten moito máis valor, a onde vas ten o seu valor, e eu creo que esas cuestións temos que reforzalas moito máis aínda, e eu creo que é unha das tareas nas que estamos todos implicados, pero que a propia, esa venta, e o que dicía Milo tamén moitas veces, ou, non, dicía o Rubio, a venta directa non é a solución para todo, pero todo, en Galicia hai mercado para todos, e hai nicho de mercado para todos, e temos que aproveitalos todos, para intentar sacar o máximo valor, porque, repito, eu creo que naio dos aquí presentes vamos íbamos ou vamos ao mar para pescar para comer, para sacar un rendimiento económico para comer despois, e ese eu creo que ten que ser o fundamental, ir a pescar cartos, non a pescar peixes, e eu creo que é tamén unha cuestión de organización da pesca para a organización do mercado, que van parexos, Quero facer unha puntualización nesto, porque, claro, dixen un barco... Perdón. Co chorro de voz que ten non lle fai falta, máis. Nada, decía que este barco de Palamós, porque aí está a diferencia, porque levaba 4 homes. A parte fai pesca turismo. Pesca turismo, ese día traía 4 turistas, que pode levar hasta 8, e cobraba a cada turista 100 euros. Xa que era un día normaliño de todo. Entonces, ahora eu poño de exemplo. Nós temos ali 3 cerqueiros, con 16 homes, 1.500 kilos de sardiña ao día. A 1 euro, 1.500 kilos, con 16. O sea, un día normaliño, son 3.800, e a parte ainda 100 euros por turista, que din que non leva máis porque teñen unha demanda tremenda. O sea,
a diferencia é moita, pero implantar eso aquí eu non o vin en ningún momento. Porque non pouquiña a pouco. Pero non Todo se vai a lote. Hai que facer o lote. Non sei se alguén do público quere facer algunha pregunta. Estamos a tempo. Se non é moi difícil. Perfectamente, Rosa. Sí. Eu queria facer unha puntualización. Nos fai pouco que se nos ten esa visita por Costa Brava, a maioría dos compañeiros da Ría da Arousa, observaron eso que falaban, implantar a acuicultura, os propios pescadores, en vez de esperar a que outros implantara. Pero a mí o que me parece moi interesante o que está falando de pescaturismo. Nas Rías Baixas xa está implantado, xa hai unha página web, non, que está funcionando, e xa hai algún mariñeiro, de feito patrón maior de Sanxenxo. Está efectuado. E de Cangas tamén. É un camino que está aberto e que se pode realizar, non? Sí, bueno, tamén está a Reserva Marina de Lira, que fai tempo que fai tamén turismo náutico. Eu aí hai unha cuestión que sempre falaba. Eu creo que aquí durante moitos anos tendimos á especialización. Falábamos antes ca especificidade das tarefas das cofradías e como foron deixando de facer esas tarefas que parecen hoxe impropias. Pero hai unha cuestión, tudo suma. E se un sale para o mar, como dicía Milo, que levas 4 turistas e xa levas 400 euros no peto xa antes de salir, vas moito máis tranquilo. E xa o esforzo, xa o mellor en vez de arrear todas as nasas, xa non che fai falta arrear tal, nin arriesgas, nin cousas parecidas. Pero ademais, ao final, como moitas veces, cando precisamente unha das cousas que íbamos a Bruselas sempre, que dicía o Rubio, dice, nosotros vivimos do lote. E dice, nosotros non é unha cousa sola, e ao final traes todo para terra porque todo fai lote. E isto trátase de volver a facer o lote. Un pouquiño do turismo, un pouquiño do peixe, un pouquiño de se a cofradía, eu non digo que se dediquen á acuicultura, pero do que máis ou que menos ten un local, algún ten un restaurante, hai algún caso en Galicia que lles reportan os ingresos, outro fai unha festa gastronómica e saca un rendimiento para ir pagando gastos xerais, pois ese tipo de cousas fan lote. E eu creo que tamén un pouquiño por donde ten que volver a tirar o asunto. A mellor nos fomos do camiño principal e temos que volver a él. E iso non é malo. Eu sempre tendemos a ir a vivir ás cidades e durante a pandemia démonos conta e volvimos todos para o rural. Entonces, ao mellor non é tan mala a volta, senón que ao mellor ten moitas cousas positivas. Aquí o problema é a cantidad de flota que temos, non? É inmensa. Vamos a mirar, a mitad de España témolo a sós, o todo. A mitad, ou un pouco máis da mitad, témolo a nós. Unha vez en Marruecos, ali en Agadir, collemos mal tempo, fomos para a terra co barco, éramos 9. Os 9 medios, fomos a tomar unha chiquita, e a calle medía 3 kilómetros. 3 kilómetros de taxis, Vimos un taxi a perdernos un para cada un. E que tiñamos que embarcar un en cada un, porque eran tantos taxis que había que ir un cada un. É que nos vai a pasar con o turismo mariñeiro igual, A ver se lo mandamos ás todos, un turista para cada barquito. Turistas para todos. Cos que somos. Alguna pregunta máis do público? Bueno, antes comentaba Santa que... perdón, sí. Hola, antes de nada, felicitar a todos por o que está ocurrindo hoxe aquí en Aguiño. E eu quería facer unha reflexión, si cabe, de o consumo é fundamental para que os barcos sigan indo ao mar a pescar. Que tamén está moi ben levar aos turistas a pescar ou a sacar fotos, pero se queremos vivir da pesca, a xente ten que comer peixe. E entonces creo que a nivel local en Ribeira é moi difícil invitar a alguén a uns xureles asados no forno, en calquer restaurante ou bar ou taberna. E mesmo os nosos fillos, eu falo por mí, pois ao mellor eligen calquer comida antes de elegir peixe. Entón, entre todos temos que facer o posible para que se consuma, porque senón da pesca non se vai a vivir. Vou a dicir unha cousa que penso fai moito tempo. Con todo o respeto, se os marroquíes desde fai 20 ou 30 anos colocan o pulpo nos nosos platos de madeira
incluso no Carballiño, porque nós non somos capaces de colocar o noso peixe en todas as mesas. Gracias. Sí, hai unha cuestión fundamental. Eu creo que os números temos que votalos de forma real. Galicia é a 10ª potencia exportadora de produtos do mar do mundo, por encima de potencias pesqueiras como a Islandia e Japón. Exportamos do orden de 2.900 millóns de euros de valor, que ao final é o que nos vale, porque en toneladas non é o mesmo exportar. Isto non é como o ferro que pesa o mesmo unha tonelada de palla que unha de ferro. Aquí non é o mesmo exportar unha cousa que exportar outra, pero exportamos produtos de alto valor añadido, transformados aquí. Vadevos aí ao polígono, que coñecedes mellor que a min, e veredes o que hai. Pero exportamos do orden de 2.900 millóns de euros. Hai 15 anos exportábamos 900. E eu, si somos capaces de aumentar o consumo en España, fetén, repito, e se somos capaces de aumentar o consumo de ciclo corto que ademais genera todo o valor añadido que dá no territorio, mellor. Pero non debemos esquecer que se outros o comen, a nosotros tamén nos vale, nosotros o que queremos é vender. E sobre todo sumar a potencia exportadora e a cadena logística que ten toda esa potencia exportadora que temos. Non debemos esquecer que non só temos esta flota, é que temos barcos de capital galego ou industrias de capital galego en 41 países. E temos que aproveitar todo eso. Entonces, eu sí que é certo que dice o refrán que te compre quen non te conoza. Eu, por eso, si vou a un sitio e como algo conocido e algo que sei que é de cerca, para min ten moito máis valor, para min. E eu creo que iso é fundamental á hora de traballar. Por eso temos que volver a facer valer a idea de que o sector pesqueiro non é algo que estaña separado do resto, ten que estar integrado na sociedade, porque todos vivimos de todos. Decía o Rubio antes, e de ver, se tú generas economía, se o mar vai ben, as tiendas de Ribeira vailles ben, pero estou seguro que se o produto de Ribeira se vende nos restaurantes de Ribeira, digo Ribeira como concello, pero eu creo que é fundamental. E eu repito, eses exemplos todo suma. Evidentemente, eu non conozco outro ingreso no mundo da pesca que non seña do produto que pescas. Punto. Pero telo que valorizar. E iso temos que volver a organizar. É dicir, temos que ser conscientes, sector extractivo e comercializador, que hai que traballar xuntos. Senón, podemos traer os kilos que queiramos, que se a industria non os procesa e os mayoristas non o exportan e os nosos fresqueros non o dan vendido, ao día seguinte escusa extraer nin a mitad. E iso é unha cuestión fundamental. Por iso, moitas veces, e é das cousas que estamos sentados, ainda tiñamos outro día unha reunión, traballar en conxunto ca cadena comercial é fundamental. Non podemos traer sardiña por traer, non podemos traer xurelo por traer, non podemos traer lirio por traer, hai que traer o que se poida vender e valorizalo ben. E eu creo que esa é unha das cuestións que temos para o futuro. E ademais, se temos un produto de calidad, pois que mellor. Hai pouco escoitaba, eu a Navidad pasada, había un spot radiofónico do Corte Inglés, non faigo publicidade, é simplemente porque me chocou, e era, dice, tiñan un problema, dice, nada que non solucione un buen vino e un marisco gallego. O viño non sei de onde era, o marisco era gallego. E eso exemplifica que temos unha potencialidade tremenda, pero que temos que facela valer. E sobre o consumo, ademais, é certo que hai estudios que dice que efectivamente baixa, tamén é certo que parece ser que nos faltan 200.000 toneladas aí que entran, pero non sabemos por onde sale. Co cual, o consumo real e o aparente non é certamente o mismo. E, ademais, temos que ver tamén que o número de persoas varía. E non temos a mesma población que tiñamos. Entonces, claro, as series históricas pues, tamén se distorsionan un tanto. Entonces, é unha cuestión de velo en perspectiva, pero como funciona, piensa localmente e funciona, ou piensa globalmente e funciona localmente. E isto é o que temos que facer. E empezando xa polo que dicía o Rubio, hai que seguir traendo congre, hai que seguir traendo uns sanmartiños, hai que seguir traendo unha pouca de merluza, hai que seguir traendo tamén algún belgacho, que tamén ten o seu mercado, e o tema dos xureles ao forno tamén nos vale, tamén non podemos suscribir. Chegamos ao final do debate, e como dicía o director xeral, de que poucas veces se cumpre 100 anos, e o que está de cumpleanos é a Cofradía de Aguiño, está aquí o patrón maior, e suxírolle que pide o regalo de cumpleanos. Aproveita aquí, e con isto rematamos.
A ver, repíteme que non... Que vas a pedir de Es un regalo de cumpleaños. O regalo de cumpleaños a min ou a miña No, cofradía? para a cofradía. A miña cofradía o regalo é moi grande. A miña cofradía é que non estea como está, senón que gracias a estas consultas, gracias a esta maneira de obrar, pois que crezca máis. Non a nivel da miña cofradía, senón todas. Tendéndonos un brazo, neste caso a Consellería, neste caso o Consello tamén, que intentemos crecer e que non se ves as cofradías como realmente se están vendo, que non están desaparecendo pouco a pouco. Ese eu creo que é un regalo, non é un regalo material, é un regalo que creo que é o que necesitamos ahora mismo as cofradías, un recoñecemento non solamente por Europa, senón por todos. Moi ben, pois moitas gracias. Bueno, xa estamos chegando ao final deste primeiro seminario sobre as cofrarías de pescadores e xa nos estamos acercando a este final. O que queremos e desexamos é que este seminario teña continuidade no tempo e se constitúa no xerme dunhas xornadas ou dun simposio e se xa verdadeiramente un referente no sector do mar e das cofrarías. Que hoxe se puxera a primeira pedra para que isto se poda seguir facendo, non só aquí, senón incluso noutras cofrarías, pero os de Aguiño fomos os primeiros. En primeiro lugar, tomará a palabra para cerrar o patrón maior da Cofraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, José Antonio Santamaría San Pedro. Bueno, vou poñer as gafas porque así non se me escapan as palabras. Bueno, señor alcalde de Ribeira, señor conselleiro do Mar, señor director xeral de Pesca, Innovación e Agricultura, señora diputada da Corte do Reino de España, señor senador, señor presidente da Federación Galega, patrón maiores, representacións municipais, señor representantes do Cabildo, queridos amigas e amigos, veciños e veciñas. Estamos a piques de rematar a primeira edición seminario sobre as confrarías de pescadores como modelo para o ordenamento da pesca na Galicia do século XXI, celebrado con ocasión do centenario desta cofradía. Naceu desta maneira, pero no seu transcurso pudo comprobar a cantidade de aspectos diferentes e, a súa vez, peculiares no senso máis intenso da verba, que quedan por desolver. A transmisión do recoñecemento achegado neste seminario pode ser un vehículo que nos leve a adoitar maneiras enriquecedoras para atender ao mar, non só como fonte de recursos, senón tamén como preservación da nosa especie. Do mar ven a vida, e nós estamos aquí para protexela, practicando cada vez máis modelos de pesca selectiva que van de acordo coas liñas aprobadas pola ONU dos 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostibles, os ODS, que van cara á eliminación da pobreza, ata a preservación da vida submarina ou as accións polo clima dentro da Axenda 2030. Quedounos claro, conselleiro, que este tipo de encontros son necesarios para que os nosos socios reciban información de primeira man para saber onde se camiña na actualidade nos sectores mariño e da pesca. É a nosa responsabilidade como representantes, sobre todo do Cabildo, incentivar este tipo de encontros científicos e así aproveitar para que Aguiño, a súa confraría, non perda o rumbo trazado cara a un futuro na que nas vindeiras xeracións poidan celebrar 800 anos, celebrando e lembrando que houbo un momento na historia dos dous nosos povos, Carreira, Aguiño, onde a educación, a sanidade, os dereitos sociais, que non foron outorgados, senón conquistados, permitiron que as nosas familias viviran con comodidade, os nosos fillos pudesen estudiar e os nosos vellos ser atendidos por unha sanidade pública de calidade e común para todos. Agardamos que esta edición fose a primeira e que nos próximos anos
nos podamos seguir contando, como ata hoxe, co seu apoio e co da Consellería que dirixe. Por último, conselleiro, rogo lle transmita ao señor presidente da Xunta o noso convite a que nos visite cando o desese. Aquí ten as portas abertas. Ademais, sería un placer da nosa parte amosarlle como é un día da pesca na nosa illa de Sálvora. Saber como é un día de mar, estamos convencidos que axudará a entendernos mellor. Moitas gracias. A continuación, tomará a palabra para dicirnos unhas verbas o alcalde do Concello de Ribeira. Ben, pois, que dicir xa nesta sesión de remate. Agradecer o convite da Conferencia de Carreira e Aguiño para que o Concello estea aquí representado, tamén un colaborador máis ao longo destes anos de historia, tamén ao longo desta xornada estivemos podendo comprobar como se foi desenvolvendo a historia da Confraría de Carreira e Aguiño. É o que dicía xa tamén na miña intervención inicial na apertura deste evento. Creo que a xente de Aguiño non se entende sen a súa confraría, sen o seu cabildo, e, por tanto, agradecerlle o traballo que leva desenvolvido non só José Antonio como patrón maior, senón calquera mariscador, calquera pescador da Confraría de Carreira e Aguiño de agora, pero tamén de antes. Son un orgullo para que esta parroquia poida ser o que hoxe en día é. Unha das parroquias, a parroquia máis grande do Concello de Ribeira, xunto con Ribeira, e agardo que tamén esta xornada poña en valor o traballo do sector do mar, fundamental no noso Concello. Sempre, cando estamos en eventos de pesca, me gusta salientar que Ribeira e mar, este sector achega unha importante cantidade de recursos económicos e de benestar social ao noso Concello. Por tanto, temos que traballar institucionalmente tanto dentro do Concello de Ribeira como a outras administracións, como é a Xunta ou o Estado, para que este sector teña futuro, e creo que así estamos facendo de maneira colaborativa. Así que, pola parte do Concello, o que me resta é simplemente parabenizar a Confraría de Carreira e Aguiño, e que este centenario poida producirse tamén en moitos máis eventos e que poida celebrarse moitas máis anualidades. Así que moitísimas grazas, José Antonio. E para clausurar este primeiro seminario, é unha honra para a Cofradía de Pescadores de Carreira e Aguiño poder contar con alguén que sabe de mar e que está ao frente da súa consellería. Sabemos que estás un pouquiño malo, e queremos che dar as grazas, que quixera seguir mantendo este compromiso. Por favor, pido a presenza para clausurar o seminario do conselleiro do mar, Alfonso Viñares Bermúdez. Moi bons días a todos, pero cando un está así algo malo recupera rápido, cando ve xente, ve sobre todo xente do mar. É un honor estar aquí en este centenario da Cofradía de Aguiño e, por lo tanto, saludo ao alcalde, aos alcaldes, ás distintas autoridades civiles, como non, aos patróns e patronas, xente do mar, mulleres e homes que estades aquí. E saludo-vos porque eu creo que temos claro unha cousa, que Galicia, como ben se comentaba antes, e comentaba o alcalde, Galicia é unha terra de mar. E Galicia xa non solamente Ribeira, Galicia é mar e vive do mar e non se conocería de outra maneira se non é polo noso mar e polas nosas xentes. Os máis de 1.600 km de costa que temos, Cantábrica, Atlántica, fan que eso seña así. É certo que os tempos son complicados estes, pero é certo tamén que, igual que as cofradías,
cando se formaron nos seus inicios, era a unión, armadores, mariscadores, mariñeiros, era a unión de todos, de toda a xente do mar. Eu creo que en estes tempos tamén temos que aplicar a mesma medicina. A unión vai ser a clave de que a nosa terra e de que a xente do mar, mulleres e homes, sigamos vivindo do mar moitísimos máis anos. Está claro que hai moitos frentes abertos, temos moitos problemas, a baixa de consumo de peixe, a pouca xeración, a renovación de mariñeiros, xeneracional, non solamente no mar, en todos os sectores. Estamos nun tempo distinto, pero que non quepa ningunha dúda que Galicia non se entende sin o seu mar e, polo tanto, desde o Goberno galego vamos a aplicar todo o que sexa necesario para que se seña os fondos da Consellería do Mar. Están disponibles única e exclusivamente para o sector do mar, non para outra cousa. Polo tanto, se as administracións estamos xuntas, como ten que ser e como estamos, independentemente da color política de que esteña gobernada cada un deles, se o sector está conxuntamente unido coa administración, como ten que ser e debe ser cada vez máis, sobre todo nos tempos difíciles, Galicia vai seguir sendo mar, vai seguir tendo ese sentimento de mar durante moitos máis anos, cunha perspectiva distinta que nos marcan os novos tempos, unha economía, unha perspectiva azul, uns tempos en donde ao marxen de vivir das actividades de sempre, pois habrá outras emerxentes que teremos que compatibilizar para que tamén nos seña rendible seguir vivindo do mar. Por lo tanto, temos unha tarea por diante moi grande, unha tarea de seguir facendo que esta cofradía, despois destes 100 anos, va en outros 100 anos máis, e se podemos repetir os mismos daqui, pois xa sería a bomba, pero vai ser máis complicado, pero creo que, sin duda ninguna, o sector do mar vai seguir, as cofradías como ente, pois terán que seguir, incluso habrá que realmente dar algún cambio en algunha delas para que realmente busquemos a rentabilidade tamén dun sector e dunha xente como en este caso pois é a xente do mar. Por lo tanto, noraboa patrón, noraboa a todo o Cabildo, a toda a xente do mar de Aguiño por eses 100 anos non se cumplen todos os días. En Cervo, cando estaba de alcalde, dábamos un ramo de rosas, olvideime, ao centenario. Rosas temos e flores temos, o que faga falta, pero 100 anos non se cumplen todos os días e é unha labor de todo un pobo, de todo un concello, de todo unha xente e, polo tanto, nada, orgulloso de estar aquí, orgulloso de poder compartir con vós e con todos pois este día tan grande para a Cofradía de Aguiño e, polo tanto, que nos quede claro a todos, da unión sale a forza e os galegos deso sabemos moitísimo. Moitísimas gracias. Bueno, o periodista acaba de dar a súa orden que é o que ten que facer. Por favor, todos os ponentes, autoridades, subide para facer a foto de familia.